esta xornada que cada ano a Real Academia Galega dedica aos nomes propios na nosa lingua e que ten a ver normalizar nesta casa. Como en ocasións anteriores, esta xornada permíteme destacar a coincidencia entre ambas institucións, a Academia e o Museo, no noso labor de preservación e impulso do patrimonio, xa sexa cultural ou lingüístico. Investigamos para manter viva a nosa lingua e a nosa cultura e por iso non debe sorprender que os nosos camiños se crucen en tantas ocasións. Estas xornadas de onomástica galega son un excelente exemplo destes puntos de unión. Levamos 10 anos acollendo esta cita que agardamos seguir facendo durante moitos máis. Se en 100 anos anteriores houve ocasión de achegarse a aspectos como a microtoponimia, os alcumes, os nomes das rúas, os nomes comerciais ou a onomástica literaria, desta vez a xornada vaise centrar no mar. É especialmente acaído o tema nunha cidade eminentemente mariñeira que tivo no mar a orixe da súa época de maior esplendor a finais da Idade Media e principios da moderna. Unha cidade que conserva importantes topónimos, quizáis relacionados con ese vencello mariño como o do barrio da Moureira, e que presenta ao longo da súa costa nomes tan suxestivos como a Posta, a Illa Rabela, o Comareiro das Regueiras, a Pedra Froxán, o Areo da Pancada, a Punta das Alcedas, a Ribeira da Pexega ou o Peirado do Berrón. Non me resisto a subliñar que o mar é tamén moi importante na colección deste museo, cunha notable sección dedicada ao mundo naval, parte esencial dos nosos fondos desde 1943. Tamén conservamos miniaturas de barcos de pesca e fondos etnográficos relacionados co oficio das redeiras, utensilios usados polos mariñeiros e artes de pesca como agullas, poteiras, fisgas, rastrelos, anzois ou arpóns. E tamén na pintura exhibida no museo, o mar é un motivo recorrente que gaña protagonismo en obras de Genaro Pérez Villamil, Xerafín Avendaño, Ovidio Murguía, Francisco Llorens e, por suposto, Castelao, solo por citar algúns. E convido-os, pois, a aprender e debater nesta xornada da man das voces académicas e coñecedoras dos nomes do mar que os acompañarán ao longo de todo o día. E tamén a que se atopades un tempiño para iso, aproveitedes para que o vento mareiro vos leve polas salas deste edificio para gozar da representación do mar que fixeron os nosos artistas. Reitero o meu agradecemento á Real Academia Galega por contar coa Deputación e o Museo para acoller este evento e desexovos a todos e todas que teñades un aproveitosa xornada. Moitas grazas. Ben, bons días. Vou falar en representación da Academia porque o presidente, Enrique Monteagudo, non pode estar hoxe aquí. Entón, como secretaria e membro da executiva da Academia, quero introducir estas xornadas dentro do marco que xa falou a directora do Museo de Pontevedra, que é o 10º aniversario das xornadas que se levan a cabo grazas á colaboración do Museo de Pontevedra e da Deputación de Pontevedra. Estes 10 anos creo que poden representarse como moi frutíferos. Xa ela mencionou pois algúns dos aspectos que se trataron. Son representativos, todos os temas que se trataron aquí son representativos da multidisciplinariedade que presenta a onomástica, porque o estudo da onomástica non é só estudar os sétimos dos topónimos, sino que admite diversas aproximacións que son tamén sociolingüísticas, que respectan a xeografía, a historia, a configuración do territorio e, moi especialmente, a identidade, porque a onomástica sexan os nomes de persoa, os apelidos, os nomes de lugar e outros como os nomes de casa, os alcumes, son representativos da nosa identidade como pobo. Os topónimos infórmanos de como a nosa sociedade escolleu nomes para identificar os lugares.
Os apelidos estánnos ligando coa nosa historia persoal, a nosa historia familiar, pero tamén coa nosa historia colectiva. E aí aparecen relacións familiares, profesións, topónimos e moitos máis. Somos millonarios en toponimia, os galegos, ben o sabemos. Sempre suscita moito interese a onomástica. O interese que suscita vese ben nestas jornadas, porque cada ano vai aumentando o número de persoas que acudides aquí a escoitar os relatorios e tamén que nos seguen por streaming. E como adoitaba facer Víctor Freixanes cando ocupaba este lugar, mando tamén un saúdo para as persoas que nos están escoitando por streaming. O momento, agora que imos falar dos nomes do mar, como presentará despois Gonzalo Navaza, de urxencia para recuperar eses nomes que non constan en ningún elenco oficial. Seguiremos, o noso propósito é continuar nos anos vindeiros porque aínda quedan moitas cousas por tratar. Falaremos en próximas jornadas da ecoloxía e onomástica, como afectan os desastres naturais como os incendios a conservación da onomástica, o monocultivo de eucalipto, a realización dos embalses que agochan topónimos, todo isto agocha topónimos que estaban ali, como se realiza a configuración do territorio, a evolución dos nomes propios ao longo da historia, é dicir, temos moitas máis cousas en recámara para presentar por diante. Remato xa, a intención destas jornadas é, como a intención da Real Academia en xeral, preservar este aspecto da lingua galega que é a onomástica e que é forma moi importante da nosa identidade como pobo. En este caso volvemos ocupámonos da toponimia do mar, que ten unha especial singularidade porque con frecuencia designan espazos que non son obxecto de propiedade por parte da xente, de maneira que moitos deses nomes están ausentes das obras, vendas, testamentos, apeos, foros e outra documentación de que dispoñemos para o estudo da toponimia da terra. E desta, aínda que sí, que existe de moitos microtopónimos do mar, existe información documental, moitas veces é manuscrita e case secreta, como se sabe, polos cadernos familiares de marcas e enfilacións. Bueno, a sesión comeza con unha xornada dedicada, por unha banda, á cartografía dos nomes do mar, é dicir, a representación da talasonimia nos mapas e un traballo específico sobre o estudo e a investigación en talasónimos e nos nomes de accidentes mariños e os nomes do mar, en particular da Illa de Arousa. Despois teremos un descanso a media mañá e a xornada matutina remata con un espazo dedicado a estas as marcas do mar, en concreto as marcas do mar na Guarda, e a continuación outra exposición sobre o asunto desta documentación relativa ao mar, sobre a talasonimia como un patrimonio inmaterial que debemos conservar. Logo temos unha pausa para o xantar e pola tarde
outras dúas intervencións. Unha primeira, non sei se pode ser considerada dentro da naonimia ou nomes das embarcacións, porque xa se fixo unha vez, digo que non sei se debemos considerar os nomes das bateas como parte da naonimia ou nomes de embarcacións, naqueles casos en que están singularizadas por un nome escollido a propósito. Ben, e remata a sesión propiamente de estudo con unha aplicación ou as aplicacións didácticas ou aplicacións no ensino deste tipo de estudos. Rematará a sesión cunha actuación de Xurxo Souto, unha actuación musical, e ese vai ser o programa que teñamos nesta 10ª xornada de Onomástica Galega. Bueno, pois tócame pechar, benvida á Real Academia Galega aquí a súa casa, que é o Museo de Pontevedra. E eu quero falar un poquinho de institucións, de importancia das institucións, de importancia da Real Academia Galega, de importancia do Museo de Pontevedra, porque creo que xuntos facemos cultura. Viñemos de recuperar a Bienal de Arte máis antiga da Península Ibérica, que levaba dormida 15 anos, e recuperamos con máis de 60 artistas internacionais, 400 obras, e ainda non acabamos de pechar fai 3 días a Bienal e xa anunciamos que se os trámites administrativos co Argentina van ben, vamos traer aquí este verán a obra Cumbre de Castelao, a derradeira lección do mestre, para que todos os pontevedreses a poidamos ver aquí, para que poda dialogar co toda a obra de Castelao que temos aquí, o lugar onde máis Castelao hai é aquí, para que sexa un motivo de estudo da nosa memoria histórica, tan terrible naquela data, e para entrelazar os lazos co povo argentino. Pero que, ademais, de aquí a uns días vamos a ter aquí no Museo de Pontevedra o congreso internacional máis importante de museoloxía. Vai estar aquí os museos máis importantes do mundo pola primeira vez na historia de Galiza. Eses museos van vir aquí a facer un congreso. Pero na Diputación facemos cosas tan grandes como estas e cousas que en tamaño non son tan grandes, pero que teñen moita importancia. Como fai 15 días presentei unha publicación feita por esta Diputación chamada Deslocando a arquitectura tradicional, de Xosé María Lomba. É moi curioso, Xosé María Lomba é un arquitecto, profesor de debuxo na Escola de Canteiros, empezou sendo hispanofarlante, e empezou a dar clases na Escola de Canteiros e dixo, isto chámase dintel. E chegou un alumno e dixo, non, iso chámase así. No noso povo chamamos así. E deulle un nome en galego. E quedou así. E durante 20 anos foi recollendo a nomenclatura tradicional da arquitectura en galego que se dá a parte da arquitectura e que foi el recollendo primeiro cos seus alumnos e despois cos pais e os avós dos seus alumnos. Con lo cual, temos unha publicación de fai 15 días que vou facer chegar a RAC, por suposto, na que se fala técnicamente dos nomes técnicos tradicionais en galego e está moi ben feita porque está dibuixada con explicacións para xente tonta como eu que non sabe nada de arquitectura, pero que é moi curioso ver a nomenclatura tradicional de nomes técnicos tan importante. Por lo tanto, as institucións temos un valor moi importante. E se o ano pasado falaba nas anteriores jornadas de que o meu nome Rafael, sendo médico, ten moita importancia, hoxe quero falar de onde vivo. Eu vivo nun barrio de Pontevedra que se chama Mollabao. E fai moito tempo dixéronme que se chamaba así, non sei se é verdade ou non, porque naquela altura, nos tempos tardíos romanos, había ali un muelle romano onde se traían os cachalotes, non sei se é verdade ou non, pero quedei moi sorprendido unha vez visitando este museo cando vi unha ánfora de Mollabao aquí no museo. Por lo tanto, algo debe de ter e algo din os nosos nomes e as nosas nomenclaturas da nosa historia. Por lo tanto, é moi acaído a necesidade de que estas jornadas de onomástica, e quero que agradecer a todos os que estades aquí, creo que a labor que facedes é moi importante e quedan inauguradas estas 10ª jornadas de onomástica galega. Moitas gracias a todos.
Imos María de los Ángeles Piñeiro Antelo, é xeógrafa, profesora titular no Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago de Compostela,
investigadora adscrita ao Instituto Universitario de Estudos e Desenvolvemento de Galicia, IDEGA, doutora en Xeografía pola Universidade de Santiago, mestrado en Ordenación e Desenvolvemento Territorial, tamén na Universidade de Santiago, e en Sistemas de Información Xeográfica na Universidade de Huelva. Acumula máis de 10 anos de experiencia profesional no ámbito universitario en xestión de proxectos e contratos de investigación de ámbito europeo, estatal e regional. Formouse como investigadora no grupo de investigación ANTE, Análise Territorial, da Universidade de Santiago de Compostela. As súas liñas de investigación céntranse no estudo das comunidades litorais, na pesca e na política pesqueira en Galicia e en Europa. O seu traballo trata sobre a representación dos topónimos, dos talasónimos, na cartografía. Moitas gracias pola presentación. Bo día a todos. Non quería comenzar sin agradecer a Ana Boullón o seu convite a sacar a cita porque con estes focos vai moita calor. O seu convite para participar en esta jornada donde son un pouco un elemento extraño porque son unha xeógrafa en un congreso de onomástica. Pero, para xustificar a miña presencia, tamén vou botar man do que se ten dito nesta presentación, non que o estudo e a investigación sobre os nomes propios é pluridisciplinar e hai moitas disciplinas que se achegan de moi diferentes maneiras a este tema e entre eles a xeografía. E tamén quero decir que, como a presentación ou a miña intervención é a primeira, vou a intentar que sexa unha especie de introducción ao que logo os meus compañeiros de día van a intentar concretar. Entón, a miña presentación vai a ter un carácter un pouco máis xeral. E para ordenar as ideas, eu só teño, a miña intervención tratará de axustarse a 30 minutos, entón, só quero deixar, en este pouco tempo, deixar claras algunhas ideas sobre a perspectiva que a xeografía tende a aproximarse ao estudo dos nomes propios. Entón, primeiro vou a falar da estreita relación entre cartografía e toponimia e logo falarei da relevancia das novas tecnoloxías para a difusión da cartografía histórica, dos repositorios digitais e a súa contribución ao estudo destes elementos. E logo tamén a ventaxa que teñen as novas tecnoloxías na homoxeneización e normalización da toponimia. Logo falarei tamén tomando o que aquí se dixo na introducción da importancia dos organismos e institucións para a toponimia, falarei a toponimia como forma parte da información xeográfica de referencia do Estado e da comunidade autónoma, da importancia da cartografía colaborativa, da importancia dos cidadáns e de persoas que non son especialistas en cartografía, pero que dedican o seu tempo e o seu interés a recuperar topónimos que son e van a estar xeorreferenciados. E logo falarei de un camiño que aínda está inconcluso, que é os sónimos oficiais en galego, e logo, como para concluir, falarei do mapa como instrumento político, onde que temos que algo que sempre dicimos os xeógrafos para captar a atención, que ser conscientes de que os mapas sempre minten. Entón, vamos a tratar de rematar concluindo, facendo algunhas ideas sobre esta cuestión. E, sin máis, vou a pasar falando de que a estreita relación entre cartografía e toponimia se basa fundamentalmente en tres piares. O primer piar son os mapas como fontes de información toponímica, como forte de información para o estudo dos topónimos, e en este sentido traigos algunhas portadas de algúns traballos que son de recoñecida calidade, de recuperación e de compendio de cartografía histórica relativa a Galicia.
Algúns deles veño aí con un maletón, os saquei da biblioteca e os trouxen, porque se na hora do café temos tempo, pois os poñerei nunha mesa por se alguén quere consultalos, algúns destos traballos. E estes traballos nos permiten ter xunto todo este material que é de gran interés para o estudo da toponimia. E algúns destos estudos, tedes aquí algúns pantallazos, non están en estes compendios, porque as novas tecnoloxías tamén nos permiten achegarnos a estos mapas, a estos portulanos, a estas cartas náuticas, desde as novas tecnoloxías, en cartotecas e fototecas digitais, que son de gran relevancia para o estudo da toponimia. Como curiosidade, teño, relativo aos mapas de Ptolomeo, que sabedes que Ptolomeo no século II, un xeógrafo grego, bueno, xeógrafo porque arrimou asco a miña sardiña, además de xeógrafo era máis cousas, non? Pero, recolleu un listado de cerca de 8.000 topónimos con latitude e longitude. O que pasa que Ptolomeo pensaba que as dimensións do mundo eran un pouquiño máis pequenas do que son en realidade, entón a latitude está bastante ben recollida, pero a longitude non tanto. Entón é moi difícil facer unha aproximación xeográfica a estes nomes. Entón, hai moitos estudos que tratan de facelo. E recollín o de Luis Monteagudo dos anos 40, donde trata de ver onde estaba o cabo Fisterra, se era un ou era outro dos topónimos de Ptolomeo, ou César González Crespán, que publicou no mes de maio na Voz de Galicia unha interpretación dos mapas de Ptolomeo que están perdidos, non? Logo, tamén quería destacar outro estudo de algún outro xeógrafo, e estes estudos son abertos, están en repositorios digitais abertos, donde fai unha comparación de 10 cartas portulanas medievais e como os nomes dos topónimos van mudando en estas cartas, en estes portulanos, e como van aparecendo e desaparecendo, non? Entón, nos dá unha idea de como vai mudando o topónimo, pero tamén como vai mudando a importancia política, económica ou social do lugar ao que se refiren, non? Eu sempre, como son de Muros, e os de Muros non nos levamos ben cos de Noia, cos que compartimos ría, sempre estamos aí mirando cando aparece Muros nas cartas e cando aparece Noia, non? E Vicente Rosselló, ademais, supoño que para desgracia miña, nos confundeu. Donde pon Muros empeza a poñer a Noia e donde pon Noia empeza a poñer a Muros. Pero, bueno, se ve moi ben a evolución. E se vedes, hai algúns topónimos como de Finisterre ou de Fisterra que con diferentes formas se mantén en todos os portulanos, en todas estas cartas portulanas. Isto dá unha idea do seu valor simbólico. E hai outros, por exemplo, o Grove, que aparece solo na última das cartas. Entón, hai algúns, como vos decía, hai algúns estudos que nos dan ou permiten facer esta doble aproximación, non só dos topónimos, sino tamén da importancia social e política e simbólica dos lugares aos que se refiren. Agora, e avanzando en esta idea, quería presentarvos a Fray Mauro, que é un monxe veneciano que se pasou a vida dedicada a facer un mapa mundi por encargo do rei Afonso V de Portugal, e que, aparte de estudiar documentos antigos, el dedicaba a súa vida a recibir a comerciantes, a viaxeiros, a estudiosos no seu mosteiro, porque lle contaban todos aqueles lugares que descubrían, os documentos aos que se achegaban e que pensaban estas persoas que podían axudarlle a Fra Mauro na súa tarefa de realizar un mapa do mundo cando el nunca saeu do seu mosteiro. Este mapa mundi, hoxe en día está perdido e só se conserva un facsímil, unha copia que non rematou Fra Mauro, que rematou un discípulo seu despois de morrer, pero que é unha aproximación
moi boa, ou se considera unha aproximación moi boa ao original. E tamén o poño aquí, o traigo para logo, máis tarde, introducir a cartografía colaborativa. Fran Mauro nunca saíu do seu mosteiro, pero realizou un mapamundi aproveitando os coñecementos de outros. Se deixou axudar por moita xente que viaxaba polo mundo para intentar facer o seu mapa. E tamén se deixou influenciar por estas novas ideas. En este momento, no mundo cristiano non era habitual que os mapas estiveran orientados ao sur. Si vedes en este mapa, o sur está arriba e o norte está abaixo. E isto non era habitual. Isto se facía fundamentalmente en outro tipos de mapas fora da orbe cristiana. Pero el, coñecendo estes novos mapas e achegándose a estas novas realidades, pensou que era unha maneira moito mellor de representar o mundo e a recolleu. Vedes que esta é un extracto, un fragmento da península, e aquí recolle reinos, recolle cidades, recolle ríos, recolle pontes, sen conta co problema da escala. Claro, non pode recollelo todo, ten que decidir cal é o máis importante e o que vai a recoller. E en Galicia aparecen estes 5 topónimos. Aparece A Coruña, aparece Compostela, aparece Baiona, Pontevedra e Betanzos. Son os únicos 5 topónimos que aparecen en este... Logo volveremos sobre el para comentar algunhas curiosidades. E o segundo piar que relaciona a importancia da toponimia e a cartografía son os mapas como instrumentos para localizar e inventariar topónimos. Este é unha captura de pantalla do visor que ten o Instituto Galego de Estadística, donde recolle pode buscar o topónimo o seu buscador e aparece o mapa coa súa localización. Ou este é un mapa das parroquias galegas, tamén con datos sacados da web oficial da Infraestructura de Datos Espaciais de Galicia. Entón, este é un elemento da cartografía para inventariar e localizar topónimos. E o tercer piar é que os mapas sin topónimos, hai algúns xeógrafos que din como se non tuveran sangue, ou que os topónimos son o ADN dos mapas. Permiten localizar, permiten identificar, permiten interpretar. Entón, un mapa sin topónimos non ten, carece de parte da súa esencia. Se lle retiramos os topónimos a esta imaxen, sería moito máis difícil de interpretar. Seguindo un pouco máis, quero tamén incidir na idea da relevancia das novas tecnoloxías para a difusión da cartografía histórica. Antes era máis custoso visitar un museo, visitar unha biblioteca, desplazarse a un arquivo onde estaba aquel elemento, aquela carta, aquel portulano que era necesario para avanzar nas nosas investigacións. Hoxe en día, as infraestructuras de datos espaciais de España e de Galicia e de outros moitas a menor escala, a Diputación de Pontevedra, a Diputación da Coruña, do Concello de Vigo, do Concello de Santiago, hai moitas infraestructuras de datos espaciais que organizan e centralizan a información desde un punto de vista digital, digamos, e nos permite dispoñer de imágenes de alta calidade para poder estudar os nomes propios. Puxen algúns pantallazos de algúns elementos que están en este centro, en este museo e na cartoteca provincial Domingo Fontán, a cartoteca da Diputación. E tamén, volvendo ao mapa de Frai Mauro, por exemplo, ao Museo Galileo, que é o que, digamos, ten a réplica, onde está a réplica deste mapa, o que fai é unha web onde dispón dunha traducción de todas as cartelas, de todos os topónimos,
unha traducción ao inglés e ao italiano de todos, e recolle todos os topónimos. De feito, se vos fixades, eu seleccionei aquí o de Pontevedra e vedes que ten unha ubicación cando menos curiosa, non? Donde sitúa a Pontevedra Framan. Pero quero dicir que hai estes repositorios digitales permiten interpretar e coñecer todos os estudos, centralizan todos os estudos que se fixeron sobre os topónimos ou sobre outras realidades neste mapa, non? Estou falando un pouco das ventaxas que teñen os repositorios digitais para os investigadores neste campo. Tamén son moi relevantes as novas tecnoloxías na necesaria homoxeneización da toponimia. Desde mediados do século pasado, incluso un pouco antes, as Nacións Unidas traballa a través dunha serie de conferencias primeiro, logo outra vez creando un grupo de expertos en nomes xeográficos na necesaria uniformización dos topónimos. Entón, os intercambios culturais, os intercambios económicos, os intercambios científicos fan que cada vez sexa máis necesario homoxeneizar. E se creou no 73 este grupo de expertos que, además de facer unha serie de recomendacións de como debe o camiño da homoxeneización, tamén recomenda que os estados creen grupos de expertos en nomes xeográficos, e isto se fai en España no ano 2007, que organiza xornadas desta comisión especializada en nomes xeográficos, e no caso de Galicia esta tarefa corresponde á Real Academia Galega, a Xunta de Galicia en concreto, primeiro na Comisión de Toponimia e despois concretado no Seminario de Onomástica da Real Academia Galega. Entón, a importancia de homoxeneizar todos os topónimos. Aquí vos traigo tres publicacións que son fundamentais no camiño desta homoxeneización na cartografía oficial, que son as directrices toponímicas para o uso internacional de editores de mapas e outras publicacións, ou o uso dos topónimos no mapa topográfico nacional 1.25.000, que é a escala de referencia para a cartografía en España, ou os exónimos en español, os criterios e os usos na cartografía. Logo volveremos sobre a cuestión dos exónimos, porque dá para moito. E como parte da información xeográfica de referencia, as infraestructuras de datos espaciais son repositorios mantidos polas administracións que fixan e recollen todos os recursos cartográficos e toponímicos do Estado español e das comunidades autónomas. E o nomenclator xeográfico nacional, que tedes dous pantallazos aquí porque podedes, digamos que, buscar todos os topónimos oficiais en España e buscar o seu posicionamento xeográfico. Podedes facelo desde un punto de vista polo topónimo ou pola localización, pola súa localización, para ver conxuntos de topónimos, e se basa no nomenclator xeográfico básico de España e no nomenclator xeográfico de cada unha das comunidades autónomas, para, digamos, repartirse o traballo. O nomenclator xeográfico básico de España traballa a escala 1.25.000 e menores, e o das comunidades autónomas traballa a escalas superiores a 1.25.000. E estes nomenclatores están disponibles a través da infraestructura de datos espaciais con búsqueda directa. Fixen unha búsqueda para o Concello de Pontevedra e a parroquia de Salcedo, para ver os lugares, pero tamén podemos acceder a eles a través do IGE, porque todos estes topónimos podemos obter unha serie de datos estadísticos que están asociados a ese punto xeorreferenciado, e isto se fai a través do Instituto Galego de Estadística. E, por último, o que podemos facer tamén é descargar o nomenclator de Galicia desde a infraestructura de datos espaciais galega. Pero, se vos fixades, o nomenclator que está disponible na páxina oficial dos datos de Galicia é a actualización do ano 2013. Pronto contaremos con un novo
nomenclator oficial. Pero estos son os datos sin xeorreferenciar. Os datos xeorreferenciados, temos unha versión do ano 2021 que publica o Instituto Estadístico do Territorio, que recolle aproximadamente 40.000 nomes de 40.000 lugares, vale? Non, só son nomes de lugares. E ofrece, ademais, unha serie de datos, por exemplo, de población, está aí señalada en amarillo esa columna, relativos a estos lugares. Que pode aportar a cartografía colaborativa ao estudo da toponimia? Pois a cartografía colaborativa leva 2 décadas traballando e tratando de incorporar a axuda de profesionais ou de cidadáns que non son expertos en cartografía e que non teñen ningún tipo de coñecemento específico en cartografía, donde a través de plataformas colaborativas poden dedicar parte do seu esforzo e do seu traballo a axudar na recuperación destos topónimos. Non só nos topónimos, cartografía colaborativa se utiliza en xestión de catástrofes, en proxectos humanitarios, en recuperación de identidades. Hai, digamos, moitos mapeos colaborativos que permiten avanzar en numerosos proxectos de benestar para a cidadanía. E un deles é o proxecto Galicia Nomeada, que todos coñecedes, e que recolle estes datos, pode accederse a eles a través da páxina web, a través dunha app que fornece a Xunta de Galicia, pero tamén a través da infraestructura de datos espaciais de España. Entón, nós podemos descargar estes datos que estamos vendo a través da web de Galicia Nomeada, podemos descargalos. Esta é unha descarga que fixen hai un par de días, donde se recollen 521.499 topónimos xeorreferenciados. E unha das cousas que máis me chama a atención é a diferencia, e tamén me sirve para, digamos, para introducir a cuestión das peculiaridades da cartografía colaborativa. Vedes a diferencia entre o número de topónimos que hai na península do Morrazo e na península do Salnés? Ou no norte e no sur da ría de Pontevedra? É dicir, hai espazos que están moito máis traballados, que hai equipos desde asociacións de veciños, desde institutos, desde colexios, que traballan moito en esta temática e fan que haxa espacios moito mellor coñecidos que outros. E tamén me permite que introducir o tema da diferencia entre cartografía oficial e cartografía privada, porque todas as recomendacións do uso de topónimos en cartografía oficial moitas veces non son respetados na cartografía privada. En este caso, vedes que é un pantallazo da cidade de Pontevedra dos datos de Galicia Nomeada, con topónimos extraídos de Galicia Nomeada, pero se vos fixades, o mapa que se utiliza en este sistema de información xeográfica que é o ArcGIS-Pro da empresa ERRI non fornece os nomes das rúas en galego. Calle del Arzobispo Malvar, Calle de los Ferreiros, que ten os topónimos en castelán, o Rueiro en castelán. E isto vai a facer que moitas veces os que elaboramos mapas e temos que coller diferentes fontes de información, algunhas privadas porque non hai mapas públicos, nos resulte moi traballoso poder, digamos, completar os nosos mapas en galego. Falando agora do tema específico desta xornada, da talasonimia, tamén os nomes do mar que ten recollido nesta zona sinalada nun recuadro da descarga de Galicia Nomeada e neste camiño a cartografía colaborativa
é moi importante, o traballo colaborativo para producir e para recuperar estes traballos. Non só porque tamén os estudosos deste tema utilizan cartas náuticas, utilizan portulanos, utilizan todo o que se dixo na introducción de cuadernos familiares, pero, sobre todo, é moi importante o traballo, tamén os mapas oficiais en diferentes épocas. Este é unha impresión un pantallazo do mapa topográfico nacional, un 25.000 de Pontevedra, da última folla que se imprimeu en papel, que foi a do 2018, agora xa non se actualiza en papel. E vedes que en este mapa, en esta publicación de Galicia en mapas do ano 86, hai unha recuperación dos principais caladeiros da costa galega e é un dos poucos traballos que hai para o conxunto de Galicia na recuperación de topónimos dos caladeiros de pesca. Pero isto non é así en todas partes. Hai un intento de recuperación desta talasonimia. Isto é un esforzo feito desde a Cofradía de Pescadores de Llanes, donde vedes que de maneira un pouco rudimentaria recupera esta toponimia. Pero hai, digamos que, esforzos que feitos de maneira moito máis profesional. Este é o mapa dos caladeiros do Principado de Asturias, que foi a súa elaboración, recolle, creo que 150 nomes de caladoiros de pesca e foi o obxectivo de un proxecto de investigación pagado con fondos FEDER, con fondos europeos. E aquí son os investigadores que se poñen, digamos que, a traballar xunto coas poboacións locais para intentar recuperar estos nomes do mar. E outro dos exemplos que vos poño, tamén pagado con fondos europeos, en este caso con fondos europeos da pesca, é a toponimia dos mares algarvíos, que tamén recolle todos os topónimos dos caladoiros da pesca do cerco artesanal deste algarve portugués. E o que se fixo a través de 200 enquéritos con mariñeiros e con mariñeiros xubilados nos portos, e logo este traballo tivo como se recolleron nomes, pero moitas variacións de esos nomes, este tuvo un segundo paso que foi, digamos, identificar mestres e en escolas, xente que se dedicaba ao estudo da toponimia para poder, digamos, darlle unha segunda volta e poder realizar este mapa. Que pasa cos exónimos? Pois os exónimos, as traduccións ao galego ou ao castelán de nomes de outros lugares fora da península están, digamos que en castelán hai un traballo de homoxeneización para definir unha serie de criterios que os fixen na cartografía oficial. Aínda que esta cuestión xenera bastante polémica, porque os exónimos, nomeadamente en castelán, tamén son considerados como parte do patrimonio cultural. E este é un das excusas, non, é un dos argumentos que utiliza a Real Academia Española para recomendar que en algúns contextos se sigan utilizando os exónimos os nomes en castelán, os topónimos en castelán, cando se faga cartografía relativa ou cartografía sobre Galicia para difundir no resto de España. O cual xenera moita tensión a hora de producir cartografía en galego, ou xenera tensións nas clases cando se lles explica aos alumnos que a única topografía válida para realizar o mapa en galego, cando a Real Academia está facendo outro tipo de recomendacións. E, en canto aos exónimos en galego, non existe este listado oficial. Estiven revisando un montón de libros de texto de segundo bacharelato que teñen xeografía e xeografía de Europa,
E hai moitas variacións, desde La Habana, o Ferro, o Hierro, por la isla de El Hierro, o en Bolivia, La Paz, a Paz, pero La Habana. Hai unha serie de cuestións que non están fixadas e que para a realización da cartografía xeneran algún tipo de problemática. Vos puxen aquí, por exemplo, o exemplo de Sudáfrica. Hai algúns traballos, se teñen realizado traballos, pero este mapa está sacado do servidor de mapas da Xunta de Galicia. É a recomendación da Xunta de Galicia para a realización para a concreción destos exónimos. E logo, para rematar, o que quería falarvos é que, partir da idea de que os mapas son instrumentos políticos e como elemento esencial destes mapas como instrumento político dos estados. Este é o mapa de Portugal difundido no ano 2017 polo Ministerio de Cultura en todos os centros educativos, en todas as escolas e institutos públicos e privados de Portugal, donde se intenta recuperar a idea de que Portugal foi unha nación mariñeira, foi unha nación exploradora, e donde, en realidade, o Portugal continental é unha zona moi pequeniña e todo o resto é mar. E donde, isto tamén está elaborado pola comisión nomeada para intentar ampliar a plataforma continental, a ampliación da plataforma continental de Portugal. España está intentando ampliar a súa, non é só Portugal. E, o nomear un territorio e representar a toponimia contribúe a consolidar narrativas históricas e políticas. E algúns exemplos sobre o nomeando rúas en Xerusalén ou en Berlín, donde hubo conflictos políticos que tamén derivaron en conflictos lingüísticos. E, para rematar, estamos estáse celebrando, non sei se rematou onte, el Foro La Toja, vínculo atlántico, que ten como, definen os seus valores como espacio de reflexión e defensa de los valores fundamentales de las sociedades democráticas y abiertas, compromiso con los principios de libertad individual, igualdad y dignidad humana, pluralismo, división de poderes, pero sigue siendo el Foro La Toja, e é curioso, pero en realidade isto é un foro privado, non é pero onde asisten el rei e o presidente da comunidade autónoma. Entón, estas cuestións aínda siguen xerando moitas tensións e eu creo que é preciso desde a cartografía intentar conseguir ou aportar o noso pequeniño grao de area intentando facer cartografía que respete e intentando que o noso alumnado faga cartografía intentando respetar os topónimos oficiais que son os topónimos en galego. E nada máis. Moitas gracias pola vosa atención e das intervencións sobre os nomes do mar, vou facer un pequeno comentario acerca da sorprendente densidade de microtopónimos recollida en Galicia nomeada na Península do Morrazo. Hai que agradecerllo a Iván Sestain, que leva incorporados miles de topónimos, é a persoa que máis, e parece que é porque é un traballo voluntario, fálase de cartografía colaborativa, é unha persoa que de maneira espontánea leva anos enriquecendo a toponimia, a microtoponimia toda da terra e tamén a do litoral. Pero aproveito para comentar unha cosa do litoral, que ás veces hai problemas de discordancia
dependendo das fontes que informan. Houve varios problemas, por exemplo, o litoral de algunhas das illas varían bastante os nomes, segundo, por exemplo, no caso das CIES, varían os nomes segundo os informantes sexan dunha área ou doutra, como está aquí Xosé Lois Vilar, por decirlo así, o que inaugurou os estudos de talasonimia galegos, seguramente, a mellor tamén fará referencia a estas cuestións, porque comprobamos a intervención que imos ter agora, que ten que ver cos nomes do mar da Illa de Arousa, comprobamos que os informantes procedentes do Morrazo, os mariñeiros procedentes do Morrazo, tiñan denominacións para as mesmas realidades xeográficas distintas das que teñen os propios habitantes da illa. Eu creo lembrar que tamén Xosé Lois detectara como nomes do interior da Ría de Vigo e do Val de Miñor, vistos desde o mar, non se corresponden cos nomes que os propios dos lugares lle dan a... Bueno, esta intervención de Elena Domínguez, que ven falar da illa, como acabo de decir, ela é doutora... Un segundiño que vou buscar o texto da presentación, que non a topo. Si queres presento meu. Non, presento, se queres. Bueno, non porque ti abreviarías moito do que dis, porque Elena está a traballar na actualidade nunha tese de doutoramento sobre os nomes do mar da Arousa, da Illa da Arousa. Ela é da illa, é doutora en comunicación e xornalismo, fixo os estudos de xornalismo previamente, máis o doutoramento, e foi despois cando fixo os estudos de filoloxía, de maneira que e agora está traballando na tese de doutoramento sobre a toponimia do mar. Bueno, vou ler o que na actualidade é profesora de Lingua e Literatura Galega no Instituto da Illa. Bueno, leo o que teño aquí, que non sei de... No eido onomástica, Elena Domínguez está a traballar arestora na redacción da tese de doutoramento Toponimia da Arousa. Prepara para finais de ano a publicación dunha guía da toponimia da Illa da Arousa, que será editada por la Asociación Cultural Dorno, e dentro da toponimia está especializada particularmente na talasonimia, e sobre todo nos nomes do mar da Ría da Arousa. En novembro de 2004 gañou o Premio Luís Rei de Investigación en Cultura Marítima, convocado polo Concello do Grove, co traballo Cons, Touzas e Petóns, talasonimia da Ría da Arousa. A investigación compila os principais termos xenéricos que se manexan na ría para nomear os diferentes obxectos geográficos e presenta o corpus de talasónimos da Illa da Arousa, froito dun traballo de pesquisa de 2 anos. Bueno, xa non sigo lendo, é unha auténtica especialista na toponimia da illa e vai nos expoñer os problemas, un dos problemas fundamentais que ten a toponimia marítima e a talasonimia, en contraste co resto dos topónimos, xa comentei antes, que non dispoñemos de suficiente documentación porque os nomes do mar non son obxecto de propiedade, entón non se traspasan, non se venden, non se herdan ou non se arrendan, de maneira que hai pouca documentación. E por outro lado, as fontes cartográficas, como acabamos de ver, ás veces son elaboradas sin información directa no local. É ben coñecido un caso, o caso da porta que separa a illa sur das CIES das outras illas, que os propios informantes decían, nos chamamos a porta é o nome coñecido e mencionado en todas partes. Os propios informantes moitas veces dicían, nos chamamos a porta, pero Seré, e o que dicían é o que figura nos mapas, Seré Freu da Porta, con un catalanismo aí. Freu significa precisamente porta ou estreito, é dicir que é unha redundancia. Pois entrou nas cartas marítimas e durante 200 anos continuou repetíndose ese Freu, que a xente parecía unha cosa extraña, pero o curioso é que a xente, cando ve escrito, tende a pensar que a realidade é esa, e que o que eles din é unha especie de deturpación. Tamén sucedía cando a xente fai traballo de campo, que ás veces tiña escoitado, nos chamamos de outeiro, pero Seré Otero.
Pois este tipo de cousas sucede con moita frecuencia. O texto impreso e a cartografía funciona como divinas palabras que parece que exercen unha función de oficialización das formas que recollen. Por iso é tan grave o que sucede con Google Maps e este tipo de cuestións que nos están deturpando a nosa toponimia. Despois, como vai haber un coloquio, se ven o caso, falase disto, deixo-vos con Elena Domínguez, que ten ese bonito título de Lance, non se afasta do campo semántico da pesca para falarnos da talasonimia da Illa de Arousa. Grazas, Gonzalo, pola presentación. Gonzalo Navaza, por certo, está a dirixir unha tese que estou a facer, e grazas á Real Academia Galega por convidarme, porque estou encantada de estar aquí. Vou a falar, sobre todo, do traballo de campo, da recollida de nomes no terreo. Todo o que vou a contar basease na miña experiencia persoal recollendo nomes na Illa de Arousa nos últimos 3 anos. En principio, hai que sinalar que, tendo xa a onomástica galega bastante tradición e bastante bibliografía, a talasonimia está escasamente desenvolvida. Temos algúns fitos de referencia, o libro de Xosé Lois Vilar, artigos soltos, pero realmente é un campo que está pendente de desenvolver, moi fragmentado, contamos con estudos de sitios dispersos, e cabe preguntarse que pasou coa talasonimia e cos nomes do mar en Galicia, porque tendo tanta riqueza, ninguén se puxo a investigala. Hai varias explicacións, xa se falaron aquí de algunhas, pois o mar non está parcelado en lugares que se compran e se venden, non son agros, non son terras para aparecer nos censos e nos catastros, polo tanto, carecemos de fontes históricas. Por outra parte, existen algúns mapas relevantes do 17 en diante, pero están deseñados para as grandes rutas de navegación. Entón, a escala doméstica das pedriñas da nosa ría, moita non aparece nos mapas, vale? Por unha cuestión de escala e por falta de interese. E, por outra parte, quizáis tamén hai algo de prexuízo non a hora de estudar a talasonimia, pois falamos dunha microtoponimia, de nomes non normalizados e de un traballo traballoso, vaya a redundancia, porque hai que ir a falar coa xente e non é facilmente estudado desde a casa, vale, con fontes históricas. Polo tanto, neste contexto, no que nos faltan fontes e no que non está recollida a talasonimia, é urxente iniciar un traballo de campo global en toda Galicia. O obxectivo ten que ser registrar todos esos nomes que nunca se puxeron antes por escrito por varias razóns, porque desde o punto de vista lingüístico é interesantísimo, pero tamén etnográfico, histórico e cultural. A talasonimia ten moito que achegarlle á lingüística galega sobre novo léxico que non está recollido, sobre procedementos de formación de palabras, sobre sustratos lingüísticos. É urxente acceder a este caudal. O que sí, o traballo de campo exixe unha preparación e unha investigación previa. E diso é do que vou falar agora, vale? Antes de botarse o traballo de campo, hai que coñecer as propias características da nosa talasonimia, non dos nomes do mar en Galicia. Unha delas é o polimorfismo, o que falábamos, pois o mesmo accidente vai a ter nomes diferentes segundo a procedencia dos falantes. Por exemplo, esta foto está sacada no sur de Carreirón, e o Concajado, e máis alaxe de Concajado, o nome fai referencia, por certo, aos excrementos dos paxaros, é un nome recorrente, vale, na costa galega vai haber cons merdeiros, vai haber cons brancos tamén por eses excrementos, e os da Arousa chamanlle Concajado, e os de Cambados, que están ao fondo, chamanlle Mesa de Con. Este polimorfismo, é dicir, moitas formas para o mesmo nome, é habitual, é unha riqueza, pero a hora de conformar un corpus dun lugar, hai que ter cuidado e hai que asumir, hai que deixar clara a perspectiva xeográfica da que se fala. É dicir, eu estou facendo o corpus de talasónimos da Illa de Arousa, pois eu creo que os que teñen que ter prioridade son os propios falantes nativos da Illa de Arousa. É dicir, o territorio nomeado debe terse en conta desde a perspectiva das propias comunidades que nomearon o seu territorio.
Que hai un con que pertence a varias esferas, a varias comunidades, pois poñemos os distintos nomes e dicimos a cal pertence cada un. Pero é importante ter en conta as comunidades locais a hora de fixar o seu corpus, porque senón acabase normalizando e difundindo topónimos que non responden á experiencia dos falantes. Este é un fragmento da Illa de Arousa, o sur, o Parque de Carreirón, é un mapa da Confederación Hidrográfica do ano 1909. Vedes que pon, non teño para sinalar, pero aí nesa abra pon Porto Grande, despois pon Porto Pequeño, Porto Grande, Porto Pequeño, Porto das Mulleres. Na Arousa non lle chamamos así a estas praias, hai unha nomenclatura común, este é Alameira, este é Lontreira, aquí as Margaritas, pero na cartografía, a partir deste mapa, difundiuse esta nomenclatura. Por que? Porque o cartógrafo probablemente consultou a mariñeiros do Grove, porque o Grove estaría aquí ao sur, na ría, e, efectivamente, pois, a xente do Grove viña a Carreirón a coller pedra, aquí había moitas canteiras, viñan en barco, a extraer pedra, a levala para a construcción, tamén viñan desde Cambados, e as mulleres do Grove viñan a esta zona, que nós temos unha praia que se chama As Margaritas, é un castelanismo, pero son unha especie de cunchiñas que son moi apreciadas na decoración, e as mulleres do Grove, as colareiras, viñan a esta zona a buscar cunchiñas para facer colares para venderlos aos turistas na Illa da Toxa. Entón, iso explica que haxa un Porto Grande, un Porto Pequeno e un Porto das Mulleres porque son os portos do Grove. Son nomes lexítimos igual de interesantes? Claro que sí, pero se eu vou vou a conformar o corpus da talasonimia da Arousa, é importante que poña os nomes da Arousa e despois tamén podo poñer os outros e indicar a que comunidades pertencen. Vale. Despois, cando imos estudar a talasonimia, as fronteiras son difusas. Por exemplo, en terra é moi habitual utilizar como unidade de estudo, como obxecto de estudo, o concello. A propia Real Academia Galega ten unha colección que está continuamente en marcha dedicada aos concellos. Terra nomeada e cada libro é dun concello. Outra unidade típica é a parroquia. Por exemplo, na pioneira colección da Universidade de Vigo, toponimia do Val de Fragoso, utilízase a parroquia, pero no mar non é tan fácil. O acoutamento non se ten as divisións administrativas. Se eu estou recollendo topónimos e nomes de pedras, de puntas na Arousa, vanme sair nomes de Cambados, nomes do Grove, nomes de Ribeira, de Rianxo. Por que? Porque a Ría da Arousa é un espazo propio de seu. Entón, imos ter diferentes concellos implicados, incluso no caso da Ría da Arousa, o norte é da provincia da Coruña e o sur da provincia de Pontevedra. Que facemos con estes topónimos? Poñémolos? Eu creo que sí, porque razóns culturais e históricas xustifican a inclusión desos talasónimos nun corpus da Illa da Arousa, porque un mariñeiro da Arousa domina a talasonimia da ría do norte da ría tamén como a súa propia inmediata. Direivos máis, incluso a xente coa que falo eu sabenme dicir todas as pedras de Corrubedo, todo polo sur chegan incluso ata as cíes, as sías, como din eles. Entón, isto forma parte do corpus. Iso sí, se eu fago a talasonimia da Illa da Arousa e poño os nomes da Illa de Rúa, que para a xente da Arousa, para os mariñeiros, é un lugar moi frecuentado, eu vou a poñer que eu vou a dicir sempre que é feito desde a perspectiva da xente da Arousa, pero vounos a poñer porque o meu acoutamento xeográfico excede os lindes do concello da illa. Outra cousa que hai que ter en conta na talasonimia, que xa saiu aquí, é que hai unha fenda entre tradición escrita e oral. Imos a topar uns nomes en uso nas comunidades mariñeiras e outros na cartografía. Non sempre ocorre así, pero hai bastantes casos. Por exemplo, no norte da Arousa, un lugar de marisqueo coñecido é a Lampa, e nas cartas ven como Baixo Ter, desde que no século XIX embarrancou un vapor que iba para o porto de Vilagarcía, chamábase Ter, e esos baixos xa se bautizaron con ese nome. O caso do arquipélago dos Gidoiros é bastante curioso, porque sabedes que é un conxunto de insuas que están ali a carón da Illa da Arousa, vale?
Despois ensino vos un mapa, teño aquí, a ver, sí, estos son o arquipélago dos Guidoiros. Entón, na cartografía escrita ven sempre os nomes Guidoiro Areoso e Guidoiro Pedregoso. Na fala local non lle chamamos así, para nós este é o Areoso, este é Guidoiros, ademais non leva artigo, e logo está o Corbeiro. Non utilizamos o nome composto Guidoiro Areoso, Guidoiro Pedregoso, esta é a nosa nomenclatura. Entón, atopamos unha diversidade de nomenclatura e hai que optar por unha ou por outra. Eu, persoalmente, doulle prioridade a que está en uso nas comunidades orais. Vale, aínda que tamén explico cal é os nomes que se utilizan nas cartas. Outra característica da talasonimia, que non é exclusiva dos nomes do mar, tamén pasa en terra, é que os nomes cambian. Especialmente na Arousa, que temos 75 praias, algunhas pequeniñas, temos praias que non teñen o nome fixado. Hai algunhas moi coñecidas, nomes moi populares, con un nome moi fixado, moi estable, que todo o mundo coñece, pero hai outras que non. Pois uns din que é a praia de Milhomes, despois nos cadernos de marcas é a praiña de Juan da Carrana, e así con moitas praias. Despois, tamén é habitual que certas circunstancias lle muden o nome á praia. Por exemplo, a Praia do Peixe, que coñecemos agora na Arousa como Praia do Peixe, este nome é dos anos 60 ou 70, cando varou ali un cetáceo e xa quedou como Praia do Peixe. Outra praia que lle chaman Sualaxe, por exemplo, porque está preposición baixo, laxe, unha pedra plana, está baixo unha pedra moi grande. Outros veciños chaman a Laxe das Pombas, porque ali hai unha especie de regato, había, agora está seco, no que bebían as pombas, pero se miramos a documentación histórica, chamase a Praia do Escorrejadoira. É dicir, na diacronía os nomes cambian, pero na sincronía, no tempo actual, tamén vamos a topar que teñen nomes diferentes, incluso dentro das mesmas comunidades. Entón, isto tamén obriga no traballo de campo a facer escollas, vale? E a dar explicacións, e a decidir tamén se unha norma ou se unha forma debe ser fixada ou debe ser priorizada sobre outras. Outra cousa moi importante que hai que ter en conta é que a talasonimia ten xenéricos específicos. Por xenérico entendo o seguinte: no nome composto dun topónimo, por exemplo, Monte da Bousa, o xenérico é o monte porque denomina todos os elementos xeográficos desa clase, montes. E da Bousa é o específico que concreta de que monte estou falando. Pois no mar hai xenéricos específicos que convén dominar no traballo de campo para facer as preguntas adecuadas, vale? Por exemplo, Abra é unha baía na talasonimia tradicional e, curiosamente, aínda non atopei ningún mapa nin ningunha carta na que veña anotada a palabra Abra. Vamos a topar baía, golfo, fondeadero, pero non ven Abra. Punta, cabo, é unha rareza, non sei se ao mellor é unha cuestión de tamaño, pero na microtalasonimia non aparece a palabra cabo. Cabo é o fin dun lugar, pero non é un saínte de terra no mar, son puntas ou puntais. Carreiros, vale, un paso estreito que permite, entre as pedras, que permite navegar unha dorna, unha chalana. Ese é un carreiro, e hai moitísimos carreiros en todos os lugares de pesca. Os mariñeiros coñecen carreiros. Entón, hai que coñecer os xenéricos específicos e ides encontrarvos con que destaca moito a serie da pedra, vale, con polo menos 30 ou 50 nomes relacionados coa pedra, ídelos a topar. Cada un fala dunhas características da pedra, a laxe plana, o con é máis redondeado, fálanos da visibilidade, o cuberto está no fondo do mar, nunca se ve, o petón sempre se ve, ou o meixón descobre a media marea. Hai que dominar os xenéricos específicos antes de lanzarse o traballo de campo, porque ademais existe variación dialectal. Vai haber uns que se repiten por toda Galicia, pero vai haber outros que utilizamos nas Rías Baixas, no sur, e outros que non se utilizan polo norte. Por exemplo, para nós a palabra con
está presente en centos de microtopónimos, é unha palabra moi produtiva e coñecida. Na costa norte de Galicia, pois ao mellor non se coñece tanto. Xosé Lois Vilar fala de Alladas, un limpo polo sur de Galicia, unha zona de area limpa no mar, chaman Alladas, nós non coñecemos esa palabra na Ría de Arousa, vale? Entón, hai variación dialectal nos xenéricos. Tamén é unha ciencia de precisión. Cada pedra ten o seu nome. Como nun conxunto de pedras, que, por exemplo, que se chama unhas pedras chámanse o camallón. Vale, por certo, o nome metafórico, un camallón, pois cando cavas unha javia de millo ou do que sexa, un camallón é un monte de terra, pois esas pedras emerxen do mar como un camallón, talmente parece un camallón, este é o nome do camallón. Pois o camallón ten unhas laxes ao norte, temos o camallón, pero hai as laxes do norte do camallón, hai as laxes de sur do camallón, hai un cuberto mergullado que é o cuberto das laxes do camallón e hai un consiño solto que é o consiño do camallón. Vale, entón, hai unha diferenciación orográfica, vale? Dentro dun conxunto de pedras, cada unha ten o seu nome porque é importante identificalas, senón estos nomes son de cando non había instrumental de navegación, hai que saber ata onde chegan as pedras, onde acaban. Isto facíase mediante unha sonda, sondabas o fondo do mar, pero para non estar todo o día a sondar, anotaban, delimitaban todos estes accidentes e coñecían as beiradas hasta onde chegaban, poñíanlle nome, coñecíanos e controlaban a zona. Outra fórmula para identificar esas varias pedras é a distancia que están de terra. Esta é moi frecuente. O sinal de xesta de terra é de fora, o cuberto do raposo de terra é de fora, moi habitual, de terra de fora, e logo a posición relativa, vale, que pode ser unha posición expresada pois o condo medio ou mediante os elementos cardinais, a insoa de leste, de noroeste e de sur. Teño aquí unha foto. Isto é, visto desde Carreirón, o Jaliñeiro, vale? Outro nome que non é exclusivo tampouco da talasonimia do mar, normalmente son lugares elevados. Esta é o Jaliñeiro. Actualmente explota marisqueiramente este lugar a Confradía de Cambados, nunca foi así, tamén os da Arousa andaban por aquí, compartímolo. Este é o faro da Lobeira de Cambados. Estas insoas son as insoas do Jaliñeiro, pois cada insoa vai ter o seu nome, a insoa de leste, aquí a insoa de sur, a insoa de noroeste e o con branco, vale, o con branco polos excrementos dos paxaros. E ides ver tamén que se lle preguntamos aos de Cambados, estas insoas para eles van a ter uns nomes diferentes. De feito, non sei a cal delas, non sei se é de sur, para eles é o Jaliñeiro pequeno. Entón, é unha ciencia de precisión a talasonimia e hai que recoller toda esta riqueza. Vale, estos son os exemplos. Aquí, por exemplo, marquei os carreiros para que vexades o que é un carreiro. Aquí hai este carreiro, o carreiro da Paljasa, o carreiriño, o camallón xa o vimos, isto xa o vimos. Unha vez que sabemos de que vai a talasonimia, que formas nos imos a topar, hai que coñecer o territorio estudado. O ideal realmente é ser nativo do lugar para estudar, para recoller a talasonimia, pero non sempre pode ser así, e máis non necesariamente se pode facer un mal traballo. Pódese facer un bo traballo de recolleita, de traballo de campo, non sendo nativo do lugar, pero o que hai que facer é documentarse e investigar o territorio estudado. Primeiro, compilar a cartografía, mapas, cartas náuticas, derroteiros. O bo é que todo isto xa case está todo en liña. Hai moitísima documentación, libros de derrota escaneados, cartas náuticas de distintas épocas, mapas de distintos tipos. Todo isto está en liña e unha vez que compilamos todo isto, podemos elaborar unha primeira lista de nomes. Vale, esa lista vai haber que contrastala coas fontes orais, vai haber nomes que non se recoñezan, nomes deturpados, nomes mal transcritos, pero é útil partir xa desta lista de nomes que despois iremos puindo. Vale, despois, hai que coñecer as características da fala do lugar no que imos traballar. Por exemplo, se é unha área seseante, é fundamental sabelo, porque o millor vai nos aparecer pedra cerrada ou pedra serrada e non imos ter forma de saber cal é a forma orixinal, porque neste composto pode ser explicada de forma motivada tanto a forma cerrada, o participio cerrada, como serrada. Os dous terían sentido.
Vale, podemos atoparnos incluso con equívocos. Por exemplo, na Arousa hai un lugar de terra, aínda que terra e mar ali está todo moi próximo, que é Rosiña das Laxes, e que parece unha veciña. De feito, hai unha muller que lle chaman Rosa das Laxes, pero non é esta Rosiña das Laxes que xa está documentada do 19, non, estamos ante un derivado de Roza. Entón, este tipo de equívocos podense dar. O rotacismo tamén pode incluir, ou, por exemplo, nun caderno de marcas vin un cuberto que lle chaman Ardora, sorprendeume moito porque non aparece en ningún lado máis, ninguén o coñece, e cheguei á conclusión, polo que me contou outro mariñeiro pola situación, que debe ser outro que si teño documentado, que é as da ola. Entón, hai que saber as características fonéticas, dialectais, do territorio estudado. A geada tamén ten un impacto. O arquipélago de Guidoiros que vos ensinei, no 1909, ese talasónimo introduciuse na cartografía con J por influencia da geada. Os guidoiros, nos dicimos guidoiros, puxeron na cartografía con iota. Que ocorreu? Que despois, cando se galeguizou a cartografía, o mapa do Instituto Xeográfico Nacional do 1985, trasladouno como Xidoiros. Xidoiros é unha hipergaleguización, a forma é Guidoiros, vale? Pero, como se trasladou con iota, pois acabou dándose esta confusión. Hai que documentarse tamén sobre os localismos, xa estou falando disto, é da xerga mariñeira. Despois, é ben sabido que os nomes dos peixes, o nome das algas, presenta moitísima variación dialectal. En cada lugar ten un nome. Entón, hai que coñecer tamén cales son os nosos fitotopónimos e zootopónimos. Hai fontes para estudalo. Por exemplo, hai dúas guías de unha autora que se chama Ríos Panise, do 73 do 77 e do 83, un é de peixes e fauna e outro de flora, e recolleu prácticamente as formas de toda Galicia, moi útil. Por que? Porque nos vai nos a desfacer equívocos, malinterpretacións. Por exemplo, hai un cuberto que se chama As Vellas, pero As Vellas é un peixe moi parecido aos serráns, entón chamase As Vellas polo peixe. Hai outro que é As Porqueiras polo peixe roncón. Entón temos que saber os nomes dos peixes, o nome das algas e despois a xerga mariñeira. Por exemplo, na Arousa, os mariñeiros non din polo norte, din da ría. Pola ría do Jaliñeiro, pola ría o Peirán da ría, eles ao norte chaman de ría, e os seus talasónimos, moitos deles, talasónimos compostos, construense con esta expresión. Logo tamén hai outro tipo de xerga, por exemplo, a raposa é un aparello de pesca, é un aparello con ganchos que serve para botar ao mar e recuperar obxetos que caen no fondo. Ten uns ganchos e serve para recuperar obxetos. Se non o sabemos, se temos un cuberto que se chama raposa, podemos estar aí a especular se é que o cuberto mete medo ou o que sexa. Entón, é fundamental no estudo da talasonimia coñecer a etnografía mariñeira e coñecer os oficios e as artes de pesca que se desenvolven en cada lugar. Por que? Porque cada oficio vai a fixarse nunhas realidades. Eu, por exemplo, isto deime conta mentras facía o traballo de campo. Deime conta que me faltaban os talasónimos dos que andan ao camarón, porque eles os que sinalan son pozos, cantillis submarinos, o camarón refúxiase en pozos cando hai temporal, faltaban os topónimos dos que andan ao camarón, faltaban os topónimos das mulleres que andan ao marisqueo a pé. Eu andaba coa miña lista que partou eu da cartografía e estaba deixando fora moitas realidades. Entón, hai que saber cales son as artes de pesca e os oficios, porque van a fixarse en fenómenos diferentes, non? Pois o marisqueo a pé que anda na praia con marea baixa vai nos a falar de lombos, de balos, de pozas, de tousas, o que dicía do camarón os pozos, o xeito a sardiña faena no limpo, todos os que andan a pescar peixe da pedra vanse a fixar nos cubertos, nas touzas. Entón, hai que coñecer a etnografía mariñeira.
as tousas de Conserrado. Isto puxeno porque hai xente que me pregunta que son tousas, porque nos dicionarios non se recolle a acepción do mar, só unha acepción de terra, e as tousas son grupos de pedras que poden quedar cubertos ou non pola marea. Na Arousa temos tousas sempre visibles e outras que as cubro o mar. Estas parece de noite, pero era un día de moito temporal, pero facía moita seca e fui sacar a foto ás tousas de Conserrado porque eran importantes para as mariscadoras. Entón, xa sabemos como é a talasonimia, xa sabemos como é o lugar que imos estudar e toca facer o máis interesante, que é seleccionar os informantes e falar coa xente, baixar ao terreo. Non vou a falar destas tres cousas, non sei se vou ben de tempo. 5 minutos? Vale. Selección de informantes. A miña experiencia é que canto máis vellos, mellor, sempre que conserven a lucidez, porque realmente para que accedesen a todo o caudal toponímico, xente que aprendera a navegar sen sistemas de navegación, eu estou atopando que teñen que ter de 70 anos en diante. Vale, este é Amador Rubio, o home máis vello da Arousa, esta xente tamén ten 90 anos. Entón, a idade dos informantes condiciona o traballo de campo, porque hai que cultivar a conversa sen presa, hai que facer varios contactos, non é chegar a encher, soltar unha lista, hai que manter o contacto en varios encontros nos que se van aclarando cousas. A parte, sempre hai algún mariñeiro novo que aprendeu a navegar con seus avós, cos pais, e que ten un coñecemento de talasonimia tradicional. É moi importante buscar en cada comunidade este perfil. Vale, o perfil da xente maior, saber no verán ou na primavera onde se reúnen ao sol, vas alí, falas co grupo, aparte, falar en grupo permite contrastar os topónimos, ver as distintas realizacións, asistir en directo á discusión de significados, pero unha persoa nova que domina as novas tecnoloxías vai aclarar moitas dúbidas que o mellor a xente maior non pode. Eu tiven a axuda deste perfil de mariñeiros aos que se pode acceder a través dos pósitos de pescadores. A min o contacto con José María foi a través da cofradía. Entón, vai a facilitar a cousa porque lle preguntas cousas por WhatsApp, rodean, che sitúan, che axudan a xeolocalizar. Entón, nos informantes hai que buscar un facilitador deste tipo. Vale, é moi importante ir ao lugar. Xa sabemos que moitas veces vendo os elementos xeográficos non se resolven topónimos escuros, porque ás veces os topónimos están dislocados ou teñen un uso metafórico, pero moitas veces sí. Entón, hai que facer un roteiro acompañado de guías locais e percorrer toda a costa e con xente que domine cada lugar, porque non todo o mundo coñece a costa da Arousa ao detalle. Hai mariñeiros que fainaban nun lugar e coñecen ese lugar, outros noutro lugar e coñecen outro. Pois buscar ese tipo de persoas e percorrer con eles a costa. Aquí quero insistir nunha cousa obvia, pero hai que procurar a marea baixa, vale? Porque se queremos ver pedras ten que ser con marea baixa. Este é o Portiño, xa vedes con marea chea, isto é o Puntal da Salga, isto é as cortellas porque pechan a entrada ao Portiño, e só se ve con marea baixa. Incluso vos diría, eu os roteiros fíxenos coincidindo coas grandes secas do ano. Sabedes que hai mareas vivas e que ao longo do ano hai unhas secas máis fortes que outras. Normalmente coinciden no entroido, en febreiro tamén as hai en setembro. Esas grandes secas son ideais para ver pedras. Segunda fonte, cadernos de marca, xa se falou aquí, son valiosísimos. Aquí hai moitísimos nomes que non están recollidos en ningún lado. É un auténtico xénero discursivo propio do mundo mariñeiro. Eu conseguín 4 cadernos e non é fácil, antes non os compartían, porque claro, estás revelando o lugar no que ti pescas. Non, entón non vas a quedar sen peixe. E agora, pois, algúns mariñeiros senten pudor, ou mellor ou pola ortografía, ou pola caligrafía, entón hai que convencelos para que nos deixen os cadernos de marcas, pero son valiosísimos.
Imos atopar moitos nomes que se repiten, claro, a parte, a fórmula na que se marca as enfilacións está estandarizada, por iso digo que é un xénero discursivo, pero hai que ter cuidado tamén porque os cadernos tamén teñen moito da creatividade persoal do mariñeiro. Entón, imos atopar talasónimos de coñecemento xeral e outros que son de uso persoal ou familiar. Eu que sei, pois o cuberto de Ramón Achepa, ou de Facundo, ou de Valentín, hai que mirar se é un nome que creou o mariñeiro porque coñece a esos mariñeiros realmente non ten tradición ou se é un nome compartido, vale? A única cousa que digo que hai que ter cuidado porque o mariñeiro tamén descobre lugares e bautízaos, non? Unha vez que temos todos estes datos hai que elaborar mapas, isto sí que é moi traballoso, realmente isto debería ser un traballo que viñera de unha institución, que viñera desde arriba cun grande proxecto de recollida de nomes de toda a costa e xeolocalización. Que podemos facer a nivel persoal máis pequeno? Pois ortofotos do Instituto Xeográfico Nacional ou de Google Earth e xeolocalizar os topónimos que temos, vale? Pois isto son cousas que fixen eu, tamén teño aquí, non sei se vale a pena ensinalo, verdad? Unha xeolocalización que fixen, vale? A ver se carga rápido. Ui, a ver. Sí. Vamos a ver. Aquí, nestes mapas, vamos a poñer, por exemplo, zonas do mar que non están rexistradas, vale? Isto é Vilanova, esta Illa da Arousa, por exemplo, só fixándonos nas zonas do mar, a Travesa, aquí teño a Abra, que non aparece en ningún mapa, Abra da Arousa, Abra do Petón, porque hai un petón no medio, o verde cheo de cubertos, vale? Pois estes son algúns dos traballos que se poden facer cos mapas. Creo que me acaba o tempo. Hai que buscar outros colectivos creadores de talasónimos, non só é xente do mar, a infancia tamén crea talasónimos. Por exemplo, na Arousa, en moitos lugares hai cons chamados chumbadeiros. O con de referencia, cando estabas aprendendo a nadar, que pois pola forma, pola situación, polo calado, no que se xuntaban os nenos e nenas a pasar a tarde do verán. Hai chumbaderos tamén castelanizado, bueno, só o sufixo. Estes tamén son talasónimos que hai que recoller. Esta é unha foto das Rubas, unha praia que agora perdeu moita area, xa non é unha praia frecuentada, pero nos anos 50 viña pois todo o roeiro, a xente do monte, e aquí hai establecida unha gradación segundo a habilidade a nado dos rapaces. Entón, estabas aprendendo a nadar e quedabas aquí no chumbadero. Xa, cando nadabas un pouco millor, o condo queimacasas. O queimacasas é un cangrexo das pedras negro. Xa para os que tiñan máis resistencia, xa podías nadar o condo Rubas, e xa o condo naval xa era para nadadores avanzados. Entón, nese contacto coa xente maior, a xente maior tamén foi nova. Hai que preguntarlle por eses nomes da infancia. Outro nome que atopei é o conde María Amanta. María Amanta é un personaxe mitolóxico do mar que tamén é bastante descoñecido e que é un personaxe co que se asustaba os nenos para que non foran á praia, que che vai a levar María Amanta. María Amanta levaba os nenos e non aparecían máis. Entón, hai outros creadores, a parte dos mariñeiros. Non me dá tempo a seguir, non? Vale. Agora falaría das motivacións das distintas pedras, vale? Pero isto estará recollido logo na comunicación da ata do Congreso e se alguén lle interesa, pois estará ali publicada. Perdón por ir tan rápido, quería dicir moitas cousas. O que che queda por decir, vas poder dicilo porque abrimos un tempo de debate ata de canto tempo se dispón agora, aproximadamente cerca de era media hora, pero bueno, un cuarto de hora podemos alongalo un pouco. Antes de iniciar, lembrade, se alguén quere facer algunha pregunta, algunha cousa, ten que atender ata que lle acheguen o micrófono.
Como se dixo antes na intervención de Ángeles, están aí fora uns libros con coleccións cartográficas e cosas polo estilo, son para examinar, pero non son agasallo, digo eu, non vai a ser que alguén marche con eles. Porque como outras veces houve unha situación semellante e eran publicacións de obsequio, neste caso non son, é para botarlles un ollo. Se alguén ten algo que comentar ou alguna cuestión. A ver, Fernando Cabeza. Só unha cousiña, para todos os que vaiades participar agora no debate, dicide o voso nome antes para que despois se poida transcribir. Bueno, Elena, gustoume moito a túa actuación. Recolles a Tasca na Illa da Arousa, o microtopónimo a Tasca. Non, ningún. Non existe? Non. Porque eu vino nun mapa, hai a Tasca en Ajiño de Ribeira, entón quería saber se pode ser un invento ou un fallo do Pero cartón. a Tasca estaba situado na Arousa? Sí, a Tasca. Non o teño. Bueno, aparece na Tasca. Aparece nun libro que publicara un seminario de Santiago, Fontán. Sí. Entonces, aparece. Aparece a Tasca. Hidrotoponimia de la ría. Hidrotoponimia tal. Sí. Que o teño xa moi vello. Entón, quería saber que eu tive un medo sospeitei de que non que fose un fallo ou unha equivocación ou que realmente existira, porque eu tratei de estudar a Tasca de Aguiño, quedou como o que parece, pero non estou moi seguro que na Tasca de Aguiño podía haber unha tasca de mariñeiros, pero esa tasca que son unhas pedras, non, porque sospeito que si podría ser un catalanismo, como o que comentaste ti antes. É que ademais a Tasca non utilizamos, diríase taberna. Quero dicir, a palabra Tasca non aparece na fala local, non dixe hai unha tasca, dixe taberna. Debe ser non sei. Unha equivocación ou... Na tradición das cartas náuticas, polo menos desde Tociño, hai moita terminoloxía do Mediterráneo ausente do noso léxico habitual. E é probable que sexan cartógrafos os que impoñen eses nomes que non son propios da lingua. É dicir, non que fosen recollidos, sino que fosen impostos polos cartógrafos. É dicir, ha de ser algo parecido que pasa con ese... Sí. A Tasca, non sei se en catalán antigo ou actual, é unha especie de carreiro, de paso, para para circular cunha embarcación pequena. Hai unha novela, A Catedral e o Mar, que fala algo desto. Recolleuse como xenérico aquí en algún sitio en Galicia, Tasca con ese valor de carreiro de paso? Non. Sería o caso de Freu, pero tamén atendería a un detalle natural desde a perspectiva dun catalán falante, non? Eu creo que pode ser obra de cartógrafos. Sí. Bueno, era eso fundamentalmente, sí. Tamén podería darse o caso de que haxa nomes no litoral de algunha zona que realmente respondan a informantes de outra zona. Bueno, xa comentamos aquí o que sucedeu con Galicia Nomeada. Había moita información recollida por informantes, creo que eran no Morrazo, que tamén coñecían o litoral de zonas máis ao norte, pero logo, cando se contrasta coa información dado polos veciños desas zonas, ás veces eles mesmos sabían, iso é como lle chaman os de Beluso. É dicir, que coñecían que era un nome alternativo, pero imposto por outra xente. Buenos días. Mire, nos na Guardia a palabra tasca existe. Temos, tanto pola parte do norte como pola parte do sur, temos un seco, o sea, temos unha enfriación de, por exemplo, 20 metros, e logo temos polo norte 12 metros e polo sur outros 12 metros. Entón, cando navegamos un día de mal tempo, ou que hai algo de perigo, dicimos, oye, ten cuidado ca tasca, non veñas por riba da tasca, ven máis de oeste e enfila pa sueste. E se vimos do sur, igual, oye, que ves por riba da tasca do sur, ábrete máis pa fora e tal. O sea, esa palabra tasca. É un seco grande, o sea, un trozo largo de pedra, donde o fondo sube moito para arriba, e se hai algo de mar, hai peligro de que pode romper todo. Entón, usamos esa palabra, a tasca do norte e a tasca do sur, que son as dúas
as dúas zonas de peligro. Pois varía a cousa, se realmente se usa como termo habitual, entón se varía a cousa, o que non quere decir que non poida ser de orixe foránea, pero se usa como xenérico, é dicir, que se chaman tascas a diferentes, non a unha concreta. Fernando, hai de preguntalo, porque o millor non o recollín, pero se pregunto por el, dime, sí, está ali, hai de preguntalo. Quero acaparar. O que di ese señor coincide ca esa novela, non sei o autor, cal é, A Catedral e el Mar, en castelán, que eran lugares por onde tiñan moita dificultade para entrar, eran carreiros moi falsos, e podría coincidir. Bueno, pois parece que, como vai haber outro debate posteriormente e agora ven a hora do café, pois damos por concluída a primeira das sesións e temos un pequeno, xa se dixo aproximadamente, ás 12 deberíamos continuar. Volvo a insistir entón, os libros que se van colocar aí son para examinalos, non é que dicir que ninguén marche con eles, porque xa o dixen. Te lo vi.
Hola, escoitase, sí. Ben, continuamos con esta jornada sobre holonomía, sobre onomástica. Non se oe? Agora? Sí? Ben. Non? Agora sí. Ben, continuamos con esta xornada de mañá das xornadas de onomástica da Academia Galega, non? Hoxe centradas, estas semanas centradas na talasonimia. Aqueles que nos dedicamos ou que tivemos a honra de traballar na recolla de toponimia, de recorrer camiños e ribeiras, pois sabemos da importancia que... Agora sí. Sí, agora ben? Vale. Aqueles que nos dedicamos ou que tivemos a honra de recoller toponimia, de andar camiños e carreiros, sabemos da importancia do noso traballo de ir recollendo eses tesouros que son os topónimos, non? Pero o máis importante que ese traballo, para ese traballo é esencial tamén contarmos con iso que son arquivos, bibliotecas andantes, que nos chamamos informantes, pero realmente deberamos chamar ilustradores, porque nos están dando a coñecer todo un mundo que descoñecíamos, estános a ilustrar sobre o territorio, non? Hoxe temos a sorte de contarnos aquí con un destes informantes que se chama Tito Chirro, ou José Benito Rodríguez, non? Unha destas persoas que non foi á universidade ou que non ten unha licenciatura, pero sí que realmente ten un mestrado nesa universidade que é o mar. Dende moi pequeno traballou xa na baixura da zona de nacemento, que é a Guarda, pero tamén percorreu toda a xeografía galega, toda a costa de Galicia e moito máis da costa de Galicia, porque tamén estivo noutras partes do mundo traballando como mariñeiro, tamén posteriormente como patrón, non? E fixo, como dixo antes Elena, como se facía antigamente, non cos mapas actuais, nin con todos eses radares que hoxe utilizan os barcos modernos, senón con ese saber que se transmitía de persoa a persoa, de mariñeiro a mariñeiro, que son as marcas, os nomes, guiándose a través deses nomes que teñen séculos, moitos casos de historia, e que persoas como el souberon transmitir e guardar a seguinte xeración, non? El está aquí hoxe para falarnos do que son as marcas do mar dos bordeses, todas esas marcas que el coñecía, non? E aquí á miña esquerda, de pé, pois está unha das persoas que xa saliu hoxe por aquí, que foi un dos pioneiros do que é a recolla da talasonimia e do estudo da talasonimia, non? El fixo un estudo que é esencial para coñecermos a talasonimia da costa galega, que é a talasonimia da costa sur, non sei quase, non? Trátase de Xosé Luis Vilar, que bueno, aparte de ser licenciado e historiador de arqueoloxía, non? Pois é membro do Instituto de Estudos Minerais, non? No que leva traballando, pois, estudando todo o seu patrimonio que ten toda a zona da Guarda, pero sobre todo tamén o seu patrimonio toponímico. Espero que disfrutedes e gocedes deste relatorio e que nos ilustren, como digo eu, cos seus saberes. Bos días. A min tócame falar despois e vou facer unha charla dialogada e farei as preguntas nada máis. Si fala de máis, que é moi posible, como bo mariñeiro, cortareille, e se fala de menos, pois direille que siga falando, porque pode falar ou 30 horas solo dun peixe ou pode falar 30 segundos do mesmo peixe. Tito Chirro ten que falar das marcas que usan os mariñeiros por terra. É a parte máis complexa, máis difícil de entender da talasonimia. Vai ser de maneira dialogada. Entón, el como é do Porto da Guarda, o primeiro que establecemos é definir que é, onde está, cales son as características do Porto da Guarda. Buenos días a todos. Bueno, Porto da Guardia non é un porto, é unha poza, son 4 pedras, pero en fin. É o porto último de Galicia, na punta do sur de toda Galicia, e alternámoslo co río Miño en algunhas épocas de inverno, alternábase. A pesca do sábalo, o salmón e a lamprea. Entón, é un porto moi peculiar, mar aberto, moitas dificultades para poder traballar. Entón, verdadeiramente
carecíamos de marcas dos montes por unha sencilla razón, de que cando iban a largar os aparellos, naquele entón as embarcacións eran movidas por remo e a vela, e tiñan que quedar moitas veces no mar, moitos días no mar. Entón había que poder asegurar de que cando ibas de volta os aparellos saber onde se deixaban. Entón, dai inventaron non sei como fixeron, pero eles hai 400 anos que inventaron esas marcas. Geometría pura e dura, a través dos montes, de todos os salientes, accidentes, pois, en fin, montan... Antes de chegar a iso, o Porto da Guardia, atracas o barco no muelle, se saltas no muelle... Non temos muelle, temos un pedazo ali de atraque que non temos calado. Se ve unha persona enferma, un barco dos de hoxe, calquer que anden o arraste, temos que sacar o enfermo en helicóptero. Non temos muelles de atraque. De feito, o noso barco da Asociación Piueiro, temos que, hai veces, viralo á inversa, porque nos toca o timón abaixo, no pouco muelle que queda, se a marea está baixa. Por tanto, eso dice todo o porto que temos. Se pode chamar porto, eu chamo unha poza, porque aquelos son 4 pedras e nada máis, non hai máis nada. E cal era o primeiro oficio dos rapaces da Guarda antes de ser jameleiros? Cal era o primeiro oficio con 9, 10 ou 11 anos? Ventureiros, andar nos barcos, nos botes volanteiros, neses que están aí na fotografía, neses non, nesta. Ese volanteiro que no 1670 está acreditado que xa pagaban o diezmo no convento circense de Santa María de Olla, onde agora están aí nos registros da Catedral de Tui, onde topamos os datos que xa pagaban no 1670 o diezmo á Iglesia. Aí estaban os rapaces que lle chamaban ventureiros. Eran un rapaz ou dous, normalmente eran fillos, eran orfos de compañeiros que traballaban no mar xa. Entón, había as condicións, a economía estaba moi mal, e para que poder levar algo a casa para poder manterse, levaban os fillos cos compañeiros ao mar. Pero se non podían atracar un barco no muelle, como accedía a tripulación o barco? Cunha chalana. E a chalana que non levaba? Pois un calquera, logo queda fondeada. E os rapaces non exercían dese oficio? Si, os rapaces bogaban nada máis para levar a xente a bordo, pero despois saltaba a bordo como todos, e a chalana quedaba ali fondeada do barco, logo vir de volta, fondeaba, quedaba na marra do barco, volvías a embarcar a tripulación a chalana e a chalana viña de volta para terra. E un mariñeiro da Guarda, cal é a súa área natural de traballo? Como é o mar da Guardia? Como era? Como era, bueno. Como era. Bueno, pois a área de traballo era de Silleiro hasta a costa portuguesa, máis menos hasta Beiro, onde traballaban os barcos estes. Había varias tipoloxías que uns traballaban de 40 brazas para terra e logo estes barcos, que saliu aí na fotografía, traballaba a unha altura de 16 millas, 15 millas, e cando había buen tiempo asegurado, iban ao final da plataforma continental. Chamámoslle nosos cantiles, aí onde a plataforma continental terminaba e largaban as volantas. Esa era a zona, eses barcos traballaban de aquí, desde os pozos da illa hasta Beiro, Pozo da Pova, Pozo de Viana, Espiño, hasta Beiro. E logo, os de tipoloxía máis pequena, traballaban polas pedras de 70-80 metros de profundidade. Non traballaban nas pedras, buscaban o limpio, porque as pedras só iban para pescar o cronguio ou pescar a faneca. No limpio, porque as redes, as fibras eran naturales de cáñamo, e se as botaban na pedra, o levar medio ano, as redes xa non servían, a pesar que as encascaban, arreglaban, e todo, chegaba un momento que se desfacían. Entón, naquele entón, as redes había que facelas a man, que non eran industriales, había que facelas a man, a economía non daba, e había que procurar traballar no sitio limpio, na area, no fango, un cascallo, ou así, en placeres que non romperan as redes. E cando falas do descantil ou do cantil, de cantas brazas estás falando? De 130 a 170 brazas. Normalmente non pasaban aí. Había veces que a propia corrente lle tiraba o aparello máis abaixo e logo había que xuntarse as dúas dotacións de dous barcos para poder levantalas, porque esas redes non tiñan chumbo, tiñan pedras, que chamaban telos. Entonces, de riba abaixo, a mellor xa había unha tonelada de pedra, máis a potencia da corriente que ejercía nesa profundidade de 500 metros aproximadamente, ou 300,
era moi difícil levantar as redes a man. Normalmente andaban de 15 a 20 homes na guardia sobre 15, 14, con máximo 16. En Portugal 20, 25 e 30 andaban. Porque, claro, levantaban tamén a man, e eso era bastante difícil. Pasaban mal, eso non sei como... Tiña que ter moita forza, eran superhomes. Un mariñeiro da sociedade tradicional das guardas, sin os medios digitais que hai hoxe en día, polo sur e polo norte, onde era o máximo que chegaban? Xa te digo, por o sur hasta Beiro, e polo norte hasta a illa, a altura da illa, algunhas veces hasta Corrobedo, pero era cando iban buscar as redes que lle voaban, por iso ven a palabra volanta, porque esas pedras que eu digo, cando levaban 4 ou 5 días sin levantar, que ocurría moitas veces eso durante o ano, por culpa na invernía, nos invernos, ou cando había nortadas grandes, a rema e a vela, era moito temporal, non podían levantar. Entonces o aparello no mar iba traballando, ora perdía unha pedra, logo perdía outra, chegou un momento que tiña máis forza a flotación co peso, e os aparellos corrían. Chegar desde a guardia, chegar a Pova do Barcín. Os aparellos, incluso que daban unha pedra ali que lle chaman a galega, chegaba ali e enganchada, agarrábase. E os portugueses largaban ali na costa portuguesa deles, e viña, como non enganchara no seco de Viana, iba por terra da nosa serra, pasaba o mar do Coral aquí nas Islas Cíes hasta Corrobedo. Chegar a Corrobedo, agarraba outra vez. E logo veñan as noticias por terra, en carros de cabalo, viñan buscalas ao cabo de 15 días ou 20 días, os aparellos. Chegaban aí, eso, ahora a pescar, nunca pasaban do pozo do norte da illa, normalmente, que está aí con galiñeiros arriba de Cabo de Vicos, así aproximadamente. Bueno, entón, a hora de largar un aparello, que é o que influe máis? As correntes e que máis influe, pelo que estás dicindo? As correntes e o fondo, a que influye. Hoxe influyen as temperaturas, pero naquele entonces era o fondo e máis as corrientes. Si, eles xa coñecían todos, porque eran homes de moito saber, levaban décadas, estaban pasando as enseñanzas de generación en generación. Iso nos fomos ao mar. Cando eu era rapaxa, meu pai me explicaba cousas que hoxe en día, logo, como patrón, eu tuvín que, en momentos difíciles, usalas. Aunque parecera que estábamos 90 anos máis adiantados, pero chegas en momentos difíciles no mar que tes que retroceder e ir aos consellos que te deron cando era rapaz. Hai cousas que non fallan, o respeto ao mar, estar pendiente de todas as cousas, de todos os modos, aves, semblantes, do sol, as fases lunares, temperaturas, un montón de datos que telos que ter ao día, todos os días. E no momento de largar as redes, o primeiro que tiñas que ter en conta é a corriente, claro, porque se estás traballando nun cantil en 170 brazas e nas balizas botabas 100 metros máis, largabas 270 nas balizas, pero viña a corriente, tiraba a 500 brazas, as redes xa se perdían. Iban profundo e as redes perdíanse. Entonces, había que calcular moi ben a corriente. Incluso, largaban unha baliza antes e miraban no surco que lle fai a baliza, tira moita corriente, hai moita corriente. Mentre queremos largar en 170, temos que ir a 100 brazas, arrear o aparello en 100 brazas para que cando chegue abaixo estar na 170. Eses cálculos eran os que tiñan que facer eles. Pero, bueno, eles co sabor era raro que perderan aparellos por profundo. Podía lle baixar 20 brazas máis, 30 brazas máis, pero tiñan todo moi calculado porque eran auténticos profesionales. E esa palabra que foi a que lle puxestes á asociación, que significa? Bueno, iso é unha pedra que vai na punta, que é a que sujeta... Dinos a palabra primeiro, tan bonita, que non a sabe. Como? O nome da asociación vosa, como se chama? A nosa é Piueiro. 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 É que é un piueiro? Piueiro é unha pedra de 40 a 60 kilos que vai nos extremos dos aparellos. Chamámoslle caseas, que leva 20, 30 redes ou 40, según o que queiras meterlle, é unha casea. En cada extremo leva un piueiro. Logo, despois dese piueiro, vai indo a pernada, que chamamos a pernada, vai subindo para arriba, vai de 20 milímetros, vai baixando a 18, 14, 15, hasta que chega a 10. Que é a que vai amarrada na baliza para que arriba de todo onde traballa máis a corriente que corte a corriente o filame, non? Se metes unha corda grande, unha tralla gorda, pois coa velocidade botaba a baliza abaixo, porque eran balizas de corcho do país,
pesaban moito, eran moi grandes, e ao levar 7 ou 8 días ou medio ano a traballar, iban chupando, hasta que baixaban para baixo, coa forza da corriente, baixaban para baixo. Se baixaba unha certa cantidad, o empatar a corriente, volvía a vir arriba. Pero se baixaba, por exemplo, de 70 brazas ou así, esa baliza xa non viña arriba. Xa pesaba máis a presión da agua que a fortaleza que podía ter o corcho. E a alternativa, que xa dixeches algo, a invernía era pescar no río, non? Sí. Aí levábamos un 30% máis ou menos da marina da Guardia, iba a pescar aí. Tú levas unha gamela, eu puñía a rede, se éramos da familia, eu tiña a rede máis a gamela, pois puña eu todo e tú viñas comigo, en fin, había que arreglarse entre a familia porque había que comer. Este pueblo pasou moi mal porque éramos mar aberto, estar cun buen tempo, de inverno, por exemplo, unha semana de buen tempo e non poder salir ao mar. É triste dicilo, pero era así, porque o mar viña o que dixo eu antes, que era unha poza, non tiñamos porto, entonces non podíamos salir desas pedras para fora. Non nos deixaban salir a sacar as embarcacións. Entón era triste, que era buen tempo, incluso con calma, sin vento, pero había mar de fondo. E rompía a tabarra toda do porto e non se podía salir. E logo viña o mal tempo e non había que comer, pasou moi mal. Eu acordo, sendo rapaz, pois pasara bastante mal, bastante. E que especies pescabades no río? No río lamprea, sábalo e naquele entón salmón, que había, agora xa non hai. Bueno, as embarcacións, fai unha radiografía breve dos modelos que había e coa que quedastes, coa última que quedastes. Aí está, casualmente, está a historia da Guardia, das embarcacións. As 4 tipoloxías que tuvemos de embarcacións, que só tuvemos 4, aí están. O bote volanteiro, que é o grande, este grande, os grandes, ese é o mediano, é o angarilleiro, este o debaixo de todo que é o máis grande, non? Aí máis para arriba, aquel, este é o que andaba o maior, este é o volanteiro. Logo, o outro é o angarilleiro, e este pequeno que está aquí, onde está este rapaz, é o bote molleiro. Estes eran os que traballaban a merluza, coas volantas. Que pasa? Que o pequeno dedicábase, en algún momento era polivalente, iba ao xeito, o congrio, o trol, a robaliza, e agora os barcos grandes ou iban ao xeito ou a merluza. Entendes? Coas volantas. E xa fora do río, no mar, o que máis se pescaba o mariñeiro da Guarda, que especies eran? Pois a merluza, o besugo, o llomol, mero, palometa roxa, maruca, naquele entón maruca... Todo iso pescaba a volanta? Sí, e máis moitos peixes, máis toda clase de tiburóns, na que xa eu andando de rapaz, xa collía miñante canexas, melcas, tollos, almofaces, 7 ou 8 clases de tiburóns, que facería aí 200 anos atrás, ou hai 300. Ese barco traballou hai 300 e pico de anos, estaba traballando coas volantas. Bueno, agora hai que ir ao mar, de verdad. A Costa da Guarda, para as marcas, é unha costa fácil ou unha costa complicada? Complicada, é moi rectilínea, máis ou menos é igual que a batimetría que ten tamén, varía moi pouco. Para marcas temos o mal, en cambio de Sillero para norte temos moi boas marcas, porque hai máis configuración de pedras, rías, montes altos, montes baixos, e nós aí temos unha costa moi rectilínea, temos que valer dos montes portugueses que están pola parte de atrás, e cando hai cambios de tempo, que vai haber vento sur, ou houve vento sur chuvia, logo ven vento norte, por a parte de arriba se pon unha neblina que queres marcar e non hai maneira hai que marcar polas pedras do mar e os montes que mires, pero logo, que pasa? Picas o mar hai marusía, a agua salada está en suspensión tamén, e ao salir o sol tampouco miras as marcas de abaixo. É bastante difícil, pero bueno, co pasar dos anos xa está, ibas collendo entreno e xa, cando había que marcar, pois non había problema, marcábase sin problemas, marcábase, pero o que marcas boas non hai na Costa da Guardia, non hai marcas boas. Marcábamos as redes, porque de feito temos todas pedras están marcadas con... Pero mira, temos que explicarlle ao público que hai aquí que é de terra dentro, que entenden de arados, de carros, de rejadío,
pero non teñen nin idea do que é marcar. Ti vas ao medio do mar, largaches o aparello e queres marcar. Que é marcar? Marcar hai que coller 2 puntos, un por arriba, outro por abaixo, podendo ser un o máis arriba posible e outro máis abaixo. Se non, pois, tes que, como este que está o de Galiñeiros, non? Se tes que marcar así, pois marcas así. Se non, sempre tes que marcar un por arriba, outro por abaixo. O máis alto por a parte de atrás e o máis baixo por a parte de diante. Entonces, se te moves pa norte ou pa sur, o monte de atrás xa se vai movendo. Non se move, movémonos nós, que somos o observador. Nós somos que non se move. Entón, mira que el monte meteuse, escondeuse detrás. Non se escondeu. Fostes tú que fostes pa norte ou pa sur, e te vas metendo. Pero isto é xeometría pura. Fais 2 líneas, 2 puntos, e pasas unha línea imaginaria, colles outros 2 puntos, fais outra línea imaginaria, e onde se corta, aí tiríamos a rede ou o sitio onde nos interesa ir pescar. Se queremos ir ao cabezo tal, ali, a punta do norte da nosa serra, o Petón, queremos ir pescar, pois temos que poñer esas marcas. A pesar que esas marcas ten un inconveniente, se non estás bregado ben no sistema de marcar, que esta marca ten a menor de 45 grados. A marca ten que ser maior de 45 grados. Os vellos dicían marca moi cerrada. Nos ahora falamos de grados, pero eles dicían a marca moi aberta ou moi cerrada. Cerrada significa que é menor de 45 grados. Entonces o vértice xúntase moito. En tal caso que teñamos que rosejar coa raposa que comentou a señora esa antes, que teñamos que coller a rede por mor de que nos cortaron as balizas ou unha héliz, ou nos botámosla abaixo a propósito, porque onde hai un tránsito de moitos barcos, e para non arriesgar, botamos un arco e logo temos que collela rosejando. Entón, esa marca para rosejar non sería boa. Rosejábamos con esa marca, incluso máis cerrada, pero era a base de levar moitas costumbres, moitos anos no mar, e, bueno, xa o collíamos como unha cousa fácil. Esta sería unha marca bastante mellor, xa máis aberta, xa unha marca máis fiables. Esta é a pedra das Louzas. Esta pedra xa está na costa portuguesa. Miramos que aí temos o Tecla, e logo temos as Cistiñas que xa está no monte portugués. As Cistiñas campaneadas polo sur do Tecla. Outras marcas teñas polo norte do Tecla. Esta teña polo sur do Tecla. E logo temos Santa Lucía, a Basílica de Santa Lucía no faro de Montedor. Conforme vemos para o oeste, aunque pareza mentira, vai salindo, primeiro sale a cruz, logo sale o edificio, vai salindo o tellado, móvese moi ben, é unha marca que é moi ágil, moi rápida. Conforme vamos a sudoeste, vai se nos abrindo Santa Lucía. Se vimos para nordeste, Santa Lucía escóndese, pero somos nós que vimos para nordeste. En cambio, o monte de Arja, que é o monte alto, máis alto de todo, Arja, é un monte moi alto, entonces, como temos Santa Lucía abaixo, e Montedor tamén está abaixo, e Montedor é estreito, porque as marcas, cuanto máis estreitiñas sean, ao moverte, notamos máis, están moi sensibles. Entonces, esta é unha marca preciosa, e aquela tamén. Pero esta marca xe válida, xa temos maior de 45 grados, se tuviéramos que rosejar. E senón, pois vamos ás balizas. Que pasa? Que despois coa veteranía, aunque sea unha marca cerrada de 30 grados, poñemos unha marca na popa e esperamos que se forme a outra. Por exemplo, salimos da Guardia coa marca esta feita, coa marca de Nordeste, e vimos máis ou menos a sudoeste, non nos preocupamos hasta que nos sale Santa Lucía. Xa vai salir o morro de Santa Lucía. Atento, aí vai a baliza. Xa non nos preocupábamos, xa miramos a mellor 500 metros antes. O problema está cando hai que rosejar. O sea que toda esa confianza podémola ter, pero o que é a realidade, para aprender a marcar, hai que marcar con todas as consecuencias. O que nos dicían os nosos pais, nunca collas unha marca menor de moi cerrada, colle unha marca ni moi aberta. Tens que coller unha marca máis menos de 90 grados. Pode ser leste con norte, ou leste con sur, sueste con nordeste, onde traballen aí os 90 grados, 110, máis ou menos así, os medios ventos, non? Que traballen. Entón, coa confianza facíamos o traballo, pero hai que dicir as cousas como son, o sea, aprender hai que aprender a marcar como debe de ser, non? Como cando íbamos a un Mar Novo, que te comentei atrás. A un Mar Novo dicía meu pai, vamos largar a 5 da tarde.
Eu era un rapaz, e por que vamos a largar 5 da tarde? Quería xogar. Se estamos ahora no mar, largamos ahora. Non, hai que ir a 5 da tarde. Pero por que non largamos? Porque temos a ese mar, que vivamos 3 ou 4 veces solo no ano, non estábamos tan baqueteados nesas largadas, tiña unha dificultad. Se largábamos co sol a pique, porque eran as 12, ao cabo de media hora podíamos chegar ali, e tes o sol, date o sol e non miras ben as marcas. Hai que ir largar cando o sol este na nosa espalda. Pero xa estamos no mar, vamos a ir para a terra, logo vir para fora outra vez. Non. O sea, que había que marcar como que logo yo fixéramos, coa veteranía ou algo así, coa confianza, pero el dicía to que tiñas que facer o día de mañá, non? O saber dele estuvían transmitindo, como yo transmitiron a él. Non vayas a un mar novo, por primeira vez, ou segunda ou terceira, largar co sol a pique. Porque podes te confundir nas marcas, brillan, é como se nos meteran esa luz así diante de nós, non miramos ben, non? Eso é igual, en cambio, se temos ese reflector detrás de nós, non temos problema para mirar. Eso tiña toda a razón do mundo. Despois, cando fui maior, hai unha responsabilidade de marcar, pois me den conta, que razón tiña o vello. Claro, tiña toda a razón do mundo. E a máis o entende o cualquera eso, non? Se nos poñe unha luz á espalda é unha cousa, se nos poñe de frente é outra. Bueno, a xente que está no auditorio quedoulle claro que non ten que ir a facer teses de antropoloxía cultural nin o Amazonas, nin a Bolivia, nin a ningún lado, que os aborixes e os indios están aquí. Non, porque a densidade dos termos que está explicando é pouca, non? Pero a xente quer saber o que é unha reseja e o que é resejar e cando se usa. Helena chamoulle antes aparello, a raposa. Raposa, nós sabemos que lle chamaba raposa. Bueno, se explica que íbamos a traela, pero quedou no coche. Normalmente usábamos a cresta dun pino, ou usaban a cresta dun pino, meu pai tamén usaba. E logo, valíanos dos 4 garfos que ten, a cresta dun pino porque ten moitas hallas. Ten hallas. Entón, lle deixábamos unha parte así de 10 centímetros, cortábamos no centro a 10 centímetros. E logo, mentres era nova, botábamosla normalmente, sempre estaba metida no mar, para que collera peso. Mentres era nova, pois, con eses 4 garfos atrás e 4 garfos diante xa chegaba. Pero logo, cando secaba, xa iba bella, a madeira iba perdendo resistencia e tal, se lle foi metendo, ibase metendo peso, como unha de varilla de ferro, algo así, calquer cousa de ferro para que collera máis peso. Ben, o tratar de rosejar, había que, primeira cousa, contar ca corriente e o vento. Por que? Por a condición que tes, os metros que tes de profundidade, influye a corriente nese brandal que temos desde o barco hasta o fondo, temos unha cantidad de metros. Aí a corriente se leva 1 milla ou 2 millas de velocidade, se rosejas de proa, pois é maior a potencia da corriente que colle no filame todo e levanta a roseja do fondo. Xa pode estar unha semana, un mes rosejando e non con esas redes. Entón, eso tens que ter cuidado. O vento e a corriente. E normalmente poñámonos de cisco, así, que a roseja procure que non levante. Leva un home na má, un home que teña moita sensibilidade, vai, e xa sinte, incluso o corcho, antes de enganchar, este aquí a rede, xa sinte pasar o corcho por o filame. Antes de chegar a roseja a rede. O bo rosejador sinte ese arco moito máis. A mí ainda tarda 3 minutos en enganchar o arco e xa sinto o arco no filame da roseja. Se leva unha sensibilidade e vai levando, si, ten que procurar que este no fondo e de vez en cuando tens que tirar para que corra, non? Para que veña correndo. Pero nunca podes levantar moito, porque se non levanta, en ese momento pode coller a rede e volvemos ao de antes, estás a rosegar e non pasa, non desenganchado. Entonces hai que contar cos elementos, podendo ser que a corriente a favor. Entonces, o filame fai un barandal e a roseja ben plana por baixo, sin problema. Bueno, a xente entendeu que é un tarugo de madeira con harfos, con ganchos, cun cabo que se larga ao fondo do mar para recuperar un aparello. Pero para recuperar un aparello, cando? Cando perdes ou cando? Cando interesaba, cando o perdes, e máis cando interesaba largar sin balizas. Iso é importantísimo. Por que non puñedes unha baliza? Poñamos balizas porque se pescábamos ben non quería que tú te inderaras. Entonces,
botábamos, por exemplo, en 100, según o fondo que hubiera, si botabas o arco. Por exemplo, en 70 brazas, botabas 200... Agora vamos a explicar o que é un arco, Claro, non é nin o de París, de Triunfo, nin o arco de Tito. No. Vamos a ver, chegar a punta, donde terminabas o aparello, normalmente largabas o arco ou terminara o aparello de largar. Cando na última rede, xa vis a marca, había que marcar a punta do arco, no primeiro máis o último. Había o que vai largando a rede e di, marca, entonces o que toca marcar xa ten que marcar polo monte. Por exemplo, en 70 brazas largábamos 200 brazas de filame, e no medio largamos dous corchos, dúas bollas, o que sepa que nos faja un arco. E no extremo leva unha pedra, e logo no outro está a pedra da rede, ese piueiro que tiñamos. E no outro leva outro piueiro, pero aquí no medio leva dous flotadores. Entonces nos fai un arco. Pero como temos marcado por estas marcas, collemos un pouco de barlovento ou sotavento, e arriamos a roseja, e se hai vento, vimos coa proa do barco, aproados o vento, pero sempre que faja un trayecto máis menos de través. O barco ten que ir facendo un traballo de través para que colla o arco, como ten que collelo. E normalmente na primeira roseja dela collelo. Se estás no limpo, o problema é na pedra, cando tiñamos os aparellos na pedra. Porque te pode enganchar a roseja e vas no momento, acercas ali o barco, levantas a roseja, e nese momento a rede estaba debaixo. E saltou, e caiu por barlovento, e volve a ir a sotavento e largar outra vez a roseja. Estábamos así a mellor horas e horas, era un encollíamos, pero normalmente collíase. Sabíamos que estaba ali a rede, porque estaba sin balizas e tiñamos o arco. Pero eso, xa digo, se no limpio, na primeira cas marcas que tiñamos, na primeira roseja dela xa enganchábamos o aparello. Eu sei que hai un catalán aquí no auditorio, arrexa é unha palabra catalana que é arrastrar. Arrastar. Se arrastra. Quedou claro que é arrastar cando perdes a baliza exterior para saber onde está, porque a perdeche, porque se cortou, porque polo que fose. Pero é a propósito tamén cando non queres que a comunidade piscatoria da Guarda chegaron o portugués, bueno, chegaron sen jamelas a terra sin peixe e a 101 chegou cargado de peixe. O día seguinte van todos atrás dese, que non irá ao mesmo sitio. Si pescou polo norte, vai ir ao sur para engañalos a todos. Ese arco, colle, se isto é, a ver como pode, porque é que é difícil de entender, se este é o aparello que está sumerxido sin baleza externa, facíanlle un arco así, con unhas bollas aquí, que iso era que collían. Pero antes falou Elena da altísima precisión que ten a toponimia, o sea, de metros. Pois marcaban aquí e marcaban 200 metros ao lado para volver aí o día seguinte, porque niso ia a vida. É moi bonito o nome de Raposa porque andar a buscar polo fondo do mar, apalpaban, e non estaban falando de 2 nin 3 brazas, en canto largaba ese arco. Largábamos hasta 150 brazas, largábamos 200 e pico de metros. 200 e pico de metros. Entón, aí hai que contar moito coa corrente, porque é moi importante. 200 e pico de metros, normalmente, aí xa empeza a traballar a corrente oceánica. Por riba tes unha corrente, e por baixo ten outra, porque a corrente de 70 brazas para dentro obedece aos ventos. Mandan os ventos, que ten influencia é o vento. E de 70, 80 metros para fora, xa a influencia son as corrientes oceánicas que veñen por baixo. Son corrientes, unhas son as do vento, que son as de riba, e as oceánicas son as que van por baixo. Entón, ao chegar a unha certa altura, tes que contar, normalmente sabemos que na nosa costa no Cantil, por arriba as corrientes normalmente tiran a noroeste. Moi pouca velocidade leva, non había peligro nunca. Nunca houve peligro. Unha velocidade pouquiña. Pero, en cambio, na costa con vento, ten o doble de velocidade que no Cantil. Se hai vento norte, unha nortada fuerte, as corrientes tiran a sur-sudoeste, pero con forza. E se hai vento sur, o doble que con vento norte. De feito, na costa da Guarda, aunque pesques se vento sur, non largues o aparello, porque mañán non clavas peixe. Mañán non ven nada, e se largas vas a esfolar todas as redes. Non sei que ten, rompe o aparello todo. E pescar, o 90% pescas menos que... xa non se larga, pero mire que pescamos, largamos, non, temos vento sur, non largamos o aparello.
Bueno, estánme chamando a atención porque dis que falas moito, pero eu cedoche 5 minutos dos meus, porque quedan 3 ou 4... Eu falo o que me pides tú. 3 ou 4 temas pendentes. As marcas que están caracterizadas, o sea, teñen vida, porque ti falas de marcas lentas, de marcas rápidas, de marcas fiables, non é calquera cousa marcar e nada máis. Descríbenos como poidas... Bueno, unha marca fiable é cando temos unha marca alta, a de atrás unha marca bastante alta, e a outra temola por baixo, e son marcas moi puntuagudas, non? O sea, con picos, podendo ser que sean picos. Se pode ser un poste da luz mellor, pero non o miras, claro. Pero miras un faro, por exemplo, un faro, esa é unha marca que se move rápido. Aquela de atrás tamén, móvese rápido. En cambio, onde hai lombos, o lombo, o ser moi redondo, non sabes qual é o vértice do punto para poñer un punto encima do outro, non? Para pasar esa línea imaginaria, non sabes como vas poñer, se está caído un pouco máis a norte ou a sur, e o barco móvese, a mellor hai algo de fume, de fumajo, non calculas ben. En cambio, esas marcas son lixeiras, que chamamos marcas lixeiras, marcas fiables, pois móveste 100 metros, xa abre unha barbaridade, volve ao sitio e tal. O sea, non clavadas, non... En cambio, as outras, pois, son moi rómulas e non sabes, está unha marca ca outra e non sabes se estás por Sotavento, por Barlovento, non dan... Marcamos, se non hai outro remedio, marcamos con esas marcas. Pero é porque temos a veteranía e a confianza, non? Pero volvo de antes, non se debe de marcar así. O sea, as cousas hai que facelas como hai que facelas. Facémolo por confianza, pero non porque sea así. E por regla, a regla non é esa. Usámola, pero non é a regla, esa non é a regla. Un mariñeiro da Guardia que moitos non sabían nadar, que nunca bucearon na sociedade tradicional de hai 40, 50, 100 anos nunca bucearon, o sitio máis acudido é a serra, a nosa serra ou a serra das Bruxas, que son os 3 nomes que ten. Descríbenos para rematar, ti nunca buceaches ali, nunca baixaches á serra. Descríbenos de sur a norte ou de norte a sur a serra, dinos que largura, bueno, que largo de norte a sur ten e que hai debaixo. Bueno, pois a serra ten de 7 ou 8 millas. A parte do sur ten... Perdón, está xa metida en Portugal. Unha parte. Sí. Unha parte. A parte do sur non lle parecía mal que fora desarrasar, ou digo, perdón, a pescar a Portugal. No. Non, porque me dixo onte deixámolo todo limpo e seco, non quedou nada ali de la hosta, o sea que... Hombre, claro. Home, claro, non. No Índico estades facendo o mismo tamén, non? Sí, pero é outra pesca. É outra pesca, bueno. Pois, como é a nosa serra? A nosa serra corre a sudoeste. A parte de fora, o beirado de fora corre a sudoeste e ao chegar á terceira parte para sueste. A chegar á punta do sur de todo que temos Jalloso, o monte máis alto portugués, encima do forte da Insua. Unha isliña que está na barra do río Miño. O monte está aí nesa isla. Aí. Esa é a parte do sur. Pedra rasa e apenas o beirado se nota. A parte de terra, dis do Petón, a banda do sur, corre a sur-sudoeste. O beirado de terra ten un alto de 4 brazas, o sea, ves por limpio, coa sonda en marcha, ves por 70, 75 brazas, e vamos a chegar. Automáticamente sube arriba. Levanta 4 brazas, que aproximadamente pode ser... 8 metros, 7 metros, bueno, depende, nun sitio ten máis, noutros menos, como a terra igual. E logo, a parte de fora, ten 83 brazas de fondo. A punta do norte chama Sopetón, que ten Jalloso arriba do lago, e a pedra máis alta, que é onde me gustaba máis traballar, aí tens Jalloso arriba dos Altos de Santa Tecla, entre o Facho e San Francisco. Aí, estes son os 2 picos, e Jalloso está no medio. O sea, non falla. Peixe na parte do norte dá bastante peixe, que o Petón, dá babadexos e merluza, e a parte do sur, a puntiña do sur de todo, merluzas daba menos, pero daba máis besugo, máis ollomol. E logo o resto, polo medio da serra, pois collías merluzas tamén, coa volanta tamén se collían merluzas, pero as dúas puntas onde máis peixe daba é a punta do norte e a punta do sur. E esa serra é un continuo ou ten... Continuo, ten pozallos no medio de Brujal, de limpio, os pozos no medio, e logo ten unha volta no beirado de terra, ten unha volta que chaman os nosos abuelos, chamanlle a volta, que ten Jalloso arriba do Terroso, o monte que está polo norte da Guardia.
Bueno, a precisión é total. No texto, no libro que estamos preparando da taloxonimia da Guarda, eu cando recollín ali no ano 2005 ou así, recollín conscientemente a franxa intermareal, pero o medio do mar quedou sin recoller. Entón, o traballo de Tito foi a experiencia propia, máis a recollida de anotacións de mariñeiros vellos. Bueno, ele sigue falando de vellos aínda, ten casi 80 anos, pero diz que os vellos da Guarda. E nese texto imos incluir na parte de atrás, ou na de diante, ou no medio, unhas 200 e pico de palabras específicas da Guarda, solo para acabar, e último que vas decir, decíame onte, hai unha palabra que me encanta, unhas aletiñas que ten a sardiña aquí debaixo que se chama Morjana. A morjana. Pois é un nome casi mitolóxico, pero bueno, xa mirastes que falando con el non é a morjana, é que ten 200 e pico de palabras, e a máis pediulle os netos que regalaran un dicionario, e o orgullo dele que non estea no dicionario. Non o quer moi tal, quer que non estea no dicionario. E niso andamos, e ver si na primeira... Non me apures. É que cada un WhatsApp cada 3 días. A ver, eu traballo ás veces para que ti cobres, entón... Sí, xa sei que cotizaches. Entón esperamos, poñémoslle de meta primeiro trimestre do ano que ven. Trimestre son 3 meses, vale? Xaneiro, febreiro, marzo, que ten 31 días. E procuraremos, miraremos a base cartográfica e todo iso, e tiña razón Elena antes na precisión, que un traballador de campo non vale porque estudiou unha carreira casi nada, que hai que formalo, que ten que ter bajar, que hai que aprender de artes de pesca, que hai que desconfiar do que din, que hai que... Aquí tedes, non todos os mariñeiros son así. Dentro dunha comunidade de mariñeiros, el ten agora unha lanchiña para ir pescar e a veces ten que ir só porque ninguén quere ir por ele. Entón insultos e dille: hai mariñeiros e hai xente que foi ao mar, vos sodes os que fostes ao mar. Non hai gusto, non hai que o mar casi foi un enemigo, falan mal dele porque polos traballos, pero o mar, como calquera oficio, hai que querelo. Bueno, Tito Chirro, despois vai haber unha pequena tertulia, e iso. E agora, despois de falar el, tócame falar a mí. Non teño que peso nada. Bueno, acaba de decirme polo baixo, todo orgulloso, que non ten GPS na lancha. Chega con as caldeiradas á casa de impresión. Ben, cortamos. A min encomendáronme, agradezo yo a Real Academia que chamara para isto, aí pon, non é o título que ven no programa, pero unha cousa parecida, como explicar talasonimia. A Elena xa se mira a vocación de xornalista e de mestre, de profesora que é necesario explicalo, espallalo, que é un patrimonio cultural inmaterial máis. Que estean aquí hoxe David e Raquel en lingua de signos porque nós, todos os brans, algún bran até 4 barcos de 250 persoas cobrando, xa non é un barco calquera, enxéronse os 4 barcos. E o que chamamos as xeiras do Ien. Eu vou procurar facer agora un remedo do que facemos nese barco, penso que casará ben co que me pediron, e se non correxidesme desde o público, iso non o queremos, eu cambio, pero intentarei que sea así. No barco hai que pagar, porque o barco é moi caro, hai que pagar 17 ou 18 euros, e no último barco éramos 240 e tantas persoas. Ese non é o público de 4 autobuses do Inserso ou non que enchen o museo, non. É xente que ven ás 10 da noite ao porto de Baiona, ao porto de Panxón, que previamente pagou 17 ou 18 euros, e son socios do IEM, parece que pagan 15, para vir, como non saben quen, ao medio do mar,
a que lle falen do que imos decir. Non quero decir que un público selecto, pero hai que ter o propósito con Baiona chea de xente, coa Panorama tocando na Palma e con pementos de padrón marroquís nos bares e con todo iso, querer vir a escoitarnos ali e a mirar para este mozo e para esta moza. O barco é o último barco que ven da illa, o que ven de Cangas, de Piratas de Ons, da empresa Navia. E o primeiro que explicamos, isto quero que quede claro, eu non son mariñeiro, eu non son guía turístico, nin falta que fai, porque ora hai ese grupo de guías turísticos, sobre todo en Santiago e compañía, que presionan sobre os que explicamos. Teremos conflito algún día, estou esperando, pero que non organiza non é o Concello de Baiona, nin a Xunta, nin a Diputación, é unha asociación da sociedade civil que se chama Instituto de Estudos Miñoráns, que imos camiño dos 27 anos de existencia e que levamos e que nacemos, e están nos nosos estatutos, para estudar, publicar, divulgar e defender, e iso costanos disgustos, non, que non me disgusto, que te deixe falar un alcalde, ti disgustaste. Non, ainda te alegras, bueno, é o que aforramos, porque non decimos o que queren oír, denunciar as agresións ao patrimonio natural ou cultural. E dentro disto, dende hai das primeiras actividades do IEN foi recoller os nomes en terra, a toponimia, e os nomes no mar, a talasonimia, vimos dicindo desde hai 20 anos que é urxentísimo que os homes de Boina, eu teria que marchar hoxe pronto porque morreu un dos informantes con 89 anos, resucitou o 11 de outubro do 56, foi o barco o Cabo Villano, isto dentro da naonimia, e ali morreron 3, e morreu o pai do que morreu hoxe, e foi un día de luito grandísimo para Baiona, porque morreron 3 mariños de Baiona ás portas de Baiona, no carreiro do lobo. Por non dar volta ao lobo, foron polo carreiro para atallar, e tocou Joelis nunha pedra no Lobato, ou no ABC, e este home tiña entrevistado, que eu teño que regalar as fillas que ten, e dixolle a bordo do barco que pa? E dixo, fillo, non temos nada que facer e imos morrer. E ali morreron 3, o pai non levou pa terra, fixolle todo o que quería facerlle e nada. E o que nós explicamos é fruito do traballo, chamalle científico, chamalle aficionado, o aficionado científico que queiras, é os estudos que facemos de recollida. Como facemos, chamámoslle xeiras do IEN, como temos xeiras do IEN a desta semana, non sei cando é, esta semana, que van ao Val do Ellas ou a semana que ven, a explicar o galego daqueles 3 vilas ou aldeas que hai alá en Cáceres. Facemos estas visitas nocturnas en barco, mira que son raras, nocturnas en barco, ou facemos as nocturnas ao medio do monte a explicar a mellor arte rupestre que hai no mundo que temos no Val de Miñor, inda que pensedes que é Campo Lameiro. É o Val de Miñor onde están os millores petrólifos do mundo, do calcolítico e do bronce. Entón, iso deixámoslo claro de entrada. Deixamos claro que íbamos estar 2 horas, e non estou falando das 2 horas, pero case, e ímos falar moito, ou algo, perdón, de arqueoloxía, porque dentro do mar ímos mirar un sitio onde hai muiños naviculares de soporte fixo espectaculares, tamén están no Val de Miñor, as Pinixas pequenas, ou as Jateiras, ou a Porta, ou chamase o mesmo sitio. Imos a falar algo de toponimia, explicar que a toponimia, que nos parecen cosas moi evidentes, pero é unha palabra rarísima da toponimia. Dunha volta, non vou dicir onde, chamaronme para falar de talasonimia hai moitos anos, un sitio onde hai unha recollida espectacular de toponimia moi ben feita, e o presentador dime: aquí, isto ven polo de toponimia, aquí está José Lois Villar, 2 acertos, estuvo aí, do Instituto de Estudos Mindonienses, tamén é un gran acerto, que nos vai falar de toponimios, e quedou, iso non foi o peor, cando leva media hora falando, dime, vai acabando, home, déixame respirar, que anduven, era a 2 horas e media, e tamén tiño dor de cabeza aquel día, era 2 horas e media da casa, bueno, era militar retirado, tampouco esperábamos moito máis. Entón, explicamos moito de talasonimia, e dentro da talasonimia falamos bastante dos naufraxios
que os naufraxios deixan tamén nome. Aquí eu sei que vai chegar o tempo que me van cortar sin decir todo o que quero decir, pero hai que explicarlo así, elevamos ao lado intérpretes de lingua de signos, e no último barco, sin poñérense de acordo, había 8 xordos do Ferrol, de Pontevedra, de Vigo, do Valdemiñor, que coincidiron, reservamos a primeira plana, porque tanto David como Raquel poñemos un foco que non cegue os de atrás, pero para que miren como están signando. E deixamos ali un espazo de tempo, que non sei quen vai explicalo, que van a ter tamén aquí os 6 minutos para explicar, que é realmente a lingua de signos e a que comunidade... Ti vas a explicalo? E a que comunidade chega. Claro, se non está publicado nin nada, é unha parte da cultura inmaterial a que non teñen acceso de ninguna maneira, e nós estamos orgullosísimos de que o teñan. Ben, pois, nós grazas ao Instituto de Estudos Miñoranos, bueno, realmente grazas a Xosé Lois, que realmente é o que sempre está aí sensibilizando un pouco, imos dentro das xeiras do IEM. É importante abrirlle tamén o campo cultural de información ás persoas xordas, porque ainda que pensemos que todo está aí, non está. Vas me creer en mí? Oído. E as persoas xordas teñen unha falta de información e de acceso á información. E cando facemos que se fan moitísimas charlas, moitísimos eventos como estes, realmente non están abertos ás persoas que teñen un problema de audición. Afortunadamente, o Instituto de Estudos Miñoranos, Xosé Lois, está sempre pendente dese tema. Eu estou facendo unha investigación doutoral sobre a toponimia na lingua de signos. Moita xente pregunta, pero de lingua de signos española ou de lingua de signos galega? Pois, se queredes saber máis, preguntadesme despois. Non quero. A ti non che vai falta. Bueno, xa está. O que quero dicir é que moitas veces, cando pasa o tempo, botámonos as mans á cabeza dicindo, por que non hai isto? Pois porque naquele momento as persoas responsables, porque non só son as institucións as responsables, hai persoas responsables que toman decisións. E moitas veces non toman decisións. E non tomar decisións é deixar cousas para o destino. E o destino agora pregunta, hai lingua de signos galega? A quen lle botamos a culpa? Ben, unha das cousas que lle explicamos, que xa non é do mundo da xeoloxía e do clima, é que nós cando saímos do barco do Porto de Bayona, de Panxón, que facemos alternativamente, a masa de agua para un profano na materia, como a min, para non ser unha masa homoxénea de agua, pero para un mariñeiro, a maneira de mirar o mar é completamente distinta a un home de terra. E a masa, eles están mirando, e xa o mirastes antes, é unha ecografía, unha radiografía do fondo do mar. Eles saben perfectamente o que hai no fondo, se hai pedra, se hai area, que disposición ten a natureza do fondo. Pero é que todo é cambiante. Todo é cambiante, quer decir que nós cando saímos á Baía de Bayona, que ningún mariñeiro chama a Baía, senón que lle chaman o Pejo, esa palabra tan bonita, sitio profundo, no río, de piélagos, ou no mar, temos no Val de Miñor, temos o Pejo Negro tamén nun río, precisamente, que desemboca aquí neste Pejo de Bayona. Iso hai nada máis que 18.000 anos, unha persoa, un madrileño que viñera a Bayona a bañarse, tería que ir por fora das xías, por fora da illa, porque a batimetría non en largo, senón en profundidade, era menos 120 metros, pero non era para nós, é para todo o frente da costa de todo o mundo, porque foi un período extremadamente frío, o último glacial foi o Burmiense, e iso chupou a agua dos océanos para concentrala na Antártida e no Polo Norte. Hai
10.000 anos, 11.000 anos, a batimetría, bueno, subiu o nivel de agua de 120 a 60, pero seguía quedando moi lonxe da costa. Entón, pensamos que estuvo todo igual sempre, non. Hai 4 días, casi no comezo do Neolítico, hai 8.000 anos, 10.000 anos, non estaba nada así. Pensamos que a Praia da Ladeira, que é unha barra de area que serra a desembocadura do Miñor, a Foz, esa palabra tan bonita, a Foz do Miñor, iso está demostrado por estudos da Universidade de Vigo, que iso leva aí sobre 8.000 anos, non había nada, nin estaba esa barra de area, nin estaban os motroncos entre Caldebarcos e Carnota, a lagoa da Birbiricheira, os motroncos, nada diso estaba aí, todo é cambiante, son cambiantes os nomes. Ten publicado Gonzalo Navasa nun artigo espectacular que quer falar do nome da Coruña, pero fala de moitos nomes que cambiaron, a propia Guarda, que me parece que era Tarais, non? Ou Lazoiro era, que ti sabe o mellor. Salvaterra era Lazoiro, e Vila Praia de Áncora leva aí 100 e pico anos, chamábase Gontiñais, todo é cambiante. E Baiona era Erisán, que así está na documentación do Mosteiro de Oia. Tan é así que ese nome que se lle puxo alá a principio do século XIII, polo 1201, e Timpono, Eiden, Vila de Novo, nome en Baiona, documentación de 100 e pico de anos máis tarde, no Mosteiro de Oia, no 1300 e pico, di Baiona, que a xente, además está en galego, que a xente chama Erisán, xa non é tan fácil cambiar os hábitos. Cando se mete unha mentira en calquera tema bibliográfico de bioloxía, de arqueoloxía, unha mentira, unha falsidade ou unha cousa así, costa 100 anos sacala. É un problema, é como as mentiras que contan agora os políticos, para sacala algo quedará. Temos no caso da arte rupestre publicado unha cousa e cando hai un animal grande, un cabalo grabado ou un cervo macho e detrás hai un pequeno chegando os cuartos traseiros, iso está publicado hai 60 anos como o lisqueo de genitales. E así quedou. É un can que está cazando esa presa, é unha escena de caza clarísima. Non hai que nos saque daí, seguimos o lisqueando os genitales, daralle moito gusto, pero ese non é o caso. Entón, sacale un traballo que nos leva tempo. Hai cousas aquí que imos pasar rápido, porque xa as dixo Ángeles antes, xa citou tamén Helena, que hai que, primeiro, documentarse ben. E documentarse ben para darnos a razón do traballo que estamos facendo. Non sei se publicámoslo xa no 2007, 2008, todos os análisis do que o frente do mar de Baiona e Panxón podenos achegar pois 40, 50 topónimos, empezando no 1300 e pouco, naqueles portolanos que nos achegan un nome, Baiona de Miñor, de Miñol, según o que elaborar o portolano fora italiano ou non, e a realidade da recollida de campo que nos facemos é de centos de topónimos na mesma zona. Eses están debaixo do pano da cabeza das arjaseiras, das percebeiras e debaixo da boina dos mariñeiros que foron a explotar ese medio. E iso son recollidas irrepetibles e son recollidas que vai a morrer con eles. Non está registrado en ningún sitio. Temos que registralo nos 1.200 kilómetros, según se mida a costa que temos. Nos a primeira recollida que fixemos na parte de Roberto Rodríguez Álvarez e Baiona, Nigrán e a Guarda que fixen eu, recollemos, pois calculalle, ainda que ir a Baiona son 25 km ou 30, e que a costa cos recunchos que ten, que sean 35 ou 40. Recollemos 1.272 topónimos sin recoller o medio do mar. E sen recoller o medio do mar, mirade que densidades saen. Saen uns 30 topónimos ou 30 e tantos por cada kilómetro lineal, porque a presión antrópica sobre o medio foi terrible. E nós no barco explicamos, porque a xente a veces non repara niso, que a toponimia ten dúas funcións primordiais. A primeira é a de ser xeolocalizadora.
calquera nome que digas está aprendida polas partes interesadas, en terra dentro o neno, a nena que ten que ir ao monte co carro, e no mar o neno ou nena que ten que acceder. Acceder a que? A franxa intermareal, instalacións portuarias, a superficie do mar, xa puxo Elena antes, está zonificada, está nomeada como se foran barrios dunha vila ou dunha cidade, a superficie do mar, o fondo do mar está todo nomeado e coñéceno perfectamente, e as marcas por terra. Mira que unha marca está nos dando marca primaria ou xenlleira, que lle chama a bibliografía catalana e valenciana, a marca beira do mar, a primaria ou xenlleira é a máis inamovible, e isto desde o barco, como é de noite, temos un láser, e iso é unha maravilla, hai que facelo na Grousa este verán, márcalle por onde marca, pois moi ben, e dali tiramos unha marca, e que ven aquí, e poñemos, por exemplo, a laxe da marca Horda, o Monte de Peitieiros, tiramos unha liña imaginaria pola Virxe da Rocha, pero esta liña debe acabar pola Habana ou pola Habana, non sei por onde pode acabar, hai que cortala. É tal a precisión que ten que tira unha liña da Guarda e din, segundo, isto decían los Elegante, un home nacido en 1916, que aprendeu a talasonimia do século XIX, e que o deixou escrito nun caderno de marcas impresionante. A culpa de caderno, eu cando estaba escribindo iso, puxenlle libreta de marcas, e correxindo o texto aquela señora que está ali, a Ana Isabel, e díxome, caderno de marcas, e caderno de marcas vai quedar para sempre na bibliografía, que é un caderniño de marcas, é escrito íntegramente en galego, que é unha pregunta que despois deixarme que vos repita algunhas palabras tito no debate ou nas preguntas, cun vocabulario espectacular de vexo, non vexo, abicado a barbear, xa un vocabulario, un arjón mariñeiro espectacular, e dos dous mojotes que hai en Santa Trea, onde está a capela e onde está o museo, o segundo mojote, o de atrás, iso a 30 km e 1 centímetro, iso non é nada. E tiran unha liña e non pasa por calquera sitio. Temos o Faro Novo, que agora é un hotel de luxo, e o Faro Vello, que é outra tapería de luxo agora. E non digo de quen. Entón, a pasar polo Faro Vello, pola esquina de riba do Faro Vello, e onde se cortan é a laxe da marca Horda. 7 brazas de fondo, hai unha laxe, unha pedra plana, esa cantidad de datos que dá iso é impresionante. Coa salvedade de que a laxe da marca Horda, ese monte marca Horda, chamanlle os mariñeiros pola forma ancha que ten, pero que a xente de Gondomar, a esa realidade orográfica, chamalle o alto da Parajuda, os da aldea de atrás de Morjadáns chamanlle o alto da Furna, e os de Malvas, de Maloes, de Xusao, chamanlle ao alto da Furna, e os propios de Peitieiros, Castor, Alonso, Cambra, que nun monte así pequeno nos deu 245 topónimos, unha cousa impresionante de precisión, en terra chamalle o alto das Jaias. É a mesma realidade e ten 4 topónimos. Agora non me dá tempo, pero nós temos en Bayona unha tomada, unha terra de monte, con 5 topónimos dependendo da comunidade, Belesar, Bayona, Sabarís, que se refira a elas. Entón, a xente, isto ben explicado, tamén é certo. É hora de acabar, pero ti... E acabo. A xente... parece que lle gusta porque tens que estar falando e observando a xente que tes dentro. Tamén é verdad que teñen un sentimento de insularidade total, como cando non había ponte na illa, están ali e telos presos e teñen que escoitarte, aínda que non queiran. É un mariñeiro, ten que combinar moitos saberes, mirástelo no que dixo Tito antes, o primeiro que ten que ser, vou cortar con isto, despois se acaso se tercia falamos no coloquio, ten que ser biólogo primeiro, falouvos de 20 especies de peixes, ten que saber os hábitos e os hábitats dos peixes para acceder a eles, para matalos, para cazalos, a etoloxía animal, e ás veces danlles clases aos biólogos, ten que ser un ser moi observador, e dependendo de se o peixe está no limpo,
E cando estou falando do limpo de todo isto é que o fondo do mar teñeno categorizado. Si hai area é o limpo, separado, non é xunto, o limpo. Pero se unha manchiña pequena é unha hallada en Bayona, unha halladela en Saiáns. Se alargada é un rejo. E se hai pedra, iso xa ten unha variedade, a pedra por antonomasia é o seco, se unha pedra cando baixa a mare que se mira é un perigo para a navegación é un baixo, en Bayona vexo non vexo unha pedra un pouco de arrazo é unha olja, a palabra con en Bayona non existe, está na toponimia en 3 sitios, pero nada máis, pero é un cabezo, e pois hai Puntal, hai Serra, hai Sentulo, hai moitos máis. Está o fondo do mar categorizado sen nunca bucear. Entón, coñecen os peixes, saben os seus hábitos, entón, dependendo onde vivan, como vivan, cando están en comida, cando non están para desovar, ármanse na casa, este mariñeiro que morreu no Outronte, Gito, o fillo de Luís o Calvo, era espectacular armando aparellos, foi campeón de Galicia de España de armar os parellos, nin os da Guardia que falaba mal de vos, nin vos imaginades o que falaba mal de vos, os de Vigo nunca miraron unha rede, e os de Cangas eran uns burros, e decía el, déronos unha brasa de pano para facer, cando eu xa acabara, os de Cangas non empezaran aínda. Pero bueno, iso é a idiosincrasia vosa. E despois, tes que acceder ao medio do mar, quedou vos clarísimo antes con Tito Chirro, volanteiro, molleiro, angariñeiro, jamela, iso ten outras implicacións que non lle deu tempo de explicar, pero que a sabe. Despois, antes de ir ao mar, nunha embarcación que non era a motor, tiñas que ser un predictor do tempo, porque se estás na serra ou no cantil a 8 horas, a 6, a 4, 2 horas da casa e miras vir o semblante que ven mal tempo, hai que escapar para a terra para evitar os naufraxios. Entón hai que predecir o tempo. E por último, xa remato, hai que coñecer o fondo do mar, as pedras, que aquí é onde entra o campo do que estamos falando, a talasonimia, os nomes do mar que son, non acabei antes como topónimo, son xeolocalizadores e son descriptivos. Pasa que a descripción, os topónimos co tempo volveronse escuros e pouca xente sabe o que significa Bayona, Guarda, e sobre todo estes topónimos que estudou Edelmiro Bascuas nos hidrónimos, os nomes das illas, que son prerromanos casi todos, perdeuse o sentido da palabra original, que era unha palabra da lingua normal e corrente, falada na casa do galego daquel tempo, e non sabemos que significa, pero foi unha palabra que describía a realidade, xa falamos de laxe, de pedras e todo. Deixo-vos agradecer a David e a Raquel a súa interpretación, e ademais teñen público diante. Gracias. Óiseme, ábrese un tempiño de debate, se alguén quere facer algunha pregunta ou quen interveña que diga quen é, porque isto consta despois na grabación. Fernando Cabeza Quiles, para o señor Tito, explicaches volanta, o nome xa de rede, a etimoloxía, o que quería dicir. Pode repetir? Porque vou perdendo o oído. Se chama volanta. A volanta chamase por eso, porque a rede voaba. Voaba, claro. Voaba polo mar. O sea que se trasladaba. Sí. Se trasladaba o que comentei antes. Con mal tempo non poder recollela ao día seguinte, largábase o normal é que levantaras o día seguinte. Metías o mal tempo, había que ir a remo e a vela non se podía sair. Ou incluso o mar, aunque era buen tempo, había mar de fondo e non podíamos salir do porto grande que tiñamos, claro. Entonces eso quedaba no mar. E o aparello, o corcho, tiraba moito, porque usaban uns corchos de 30 centímetros de diámetro. Entonces, eso traballaba, o aparello traballaba moito, e ora perdía unha pedra, mañan perdía outra, logo outra, chegaba un momento que tiña máis forza a flotación que o propio peso que lle quedaba. Entón, coa forza da corriente, voaba. Os nosos vellos dicían que voaba, o sea, o trasladaba. Sí, eso... Levaba yo a corriente. Entonces, de aí ven a palabra volanta. Sí, moi creíble. Recórdome que era un accidente automobilístico, non sei, que era un autobús portugués a Río Douro, e que os cadáveres despois
apareceran para arriba de Curruedo. Entonces, coincide moito co teu. Cando caiu aquel autobús na ponte do Riadouro, que o día seguinte estaban os asentos do autobús e os mortos alá polo norte. Sí, eu fixen un traballo ese traballo, bueno, eu tentei demostrarlo que non era como dicía o periodista, que dicía que había unha agua que salía do río, unha agua dulce que salía do río e que levaba os cadáveres aí. Os cadáveres só os pode levar para norte se hai corrientes do sur. E nos sabemos que conocemos o terreno da Guardia, conocémolo a costa. Eso é imposible. E por que levamos aparecían os cadáveres na ría? Fíjense que nunca apareceron cadáveres de verán, sempre apareceron de inverno, nos meses de outubro en adiante hasta maio ou marzo, que é cando as corrientes teñen forza na costa. Por que razón? Porque imperan os ventos de barlovento, os ventos de norte, durante os outros meses anteriores. Entón, ese autobús, cando caeu, era en inverno ou na primavera, así. Entón, sí, imperan as corrientes do sur, eleva moita velocidade. Logo hai que contar coas dovelantes das rías. A dovelante a enchente e a dovelante importa moito. Se un cadáver está frente á ría de Vigo, que ven polo fondo, en ese momento hai unha dovelante, ese cadáver non vai a entrar nunca dentro, porque ten máis forza a ajuación que sale da ría para fora. Entón, aí non entra, e volve a seguir. Depende, se no momento de pasar por outra ría, na de Muros ou na de Villa García, hai unha enchente, chamámonos enchente de Valante, se hai enchente, o cadáver vai para dentro. E logo, pois, hai ensenadas, que xa hai revesas, xa hai corrientes contrarias, esos xa son pequenos procesos que fai a corriente dentro dunha ría. Pero as corrientes son exactas. O que escribía, eu tan pronto lín no periódico, xa fixen eu na casa, non o critiquei públicamente ni nada. Non sei onde me quedou a lámina, pero puxen o clariño. Só pode entrar un cadáver con vento nas rías nosas de inverno. De norte non entra, non hai tal corriente por baixo, porque nós sabíamos os nosos primeiros que somos que andábamos ca redes. E a cousa que máis enseña no mundo o fondo mariño é a rede. Sitios que non conocíamos, anacos de pedra, íbamos levantando no limpo, dicía, papá, onde largar? Largamos no limpo. E logo íbamos levantando unha cabra roja. A cabra roja non ven no limpo. Aquí hai unha pedra. Inmediatamente mandaba botar unha baliza, porque eso non estaba marcado. Entón marcábamola, porque ali había pedra, e xa pescábamos, o sea, que conocemos a costa como a palma da man, e a corriente notámola nos nosos propios brazos, porque as redes tiñámolas que levantar a man, entón non había tal ajo norte, para que levara o cadáver por norte, había ajo norte, pero de inverno, de norte non, a prueba é eso, que lle demostro ali, ningún cadáver entrou de maio en adiante, pode ser un mes máis, bueno, nin de outubro ou de agosto para atrás, tampouco. Por que? Porque imperan as corrientes de Barlovento, imperan as corrientes do norte, porque temos máis días de vento norte que de vento sur. E, como dixen antes, as corrientes están de 70 ou 80 metros para terra, son gobernadas polos ventos. E de 80 ou 100 metros para fora, estocantil, quen gobernan son as corrientes oceánicas, por abaixo. Falamos de por abaixo, porque as corrientes incluso en 200 metros pode haber 3 clases de corriente, como temperaturas igual. Ahora sabemos que temos os equipos satelitarios que nos demostran, e collemos máis peixe, claro, por exemplo, o peixe espada, que traballa cas temperaturas, pero iso sabémolo agora, pero antes non. Ahora demostra que hai unha cantidad de láminas que leva temperaturas, corrientes e contracorrientes, pero eso xa nos dá un equipo satelitario. Eu xa traballei con ele, xa sei como é, pero claro, ese é no medio do mar, onde hai miles, 3.000 metros, 4.000 metros, e buscamos as roturas térmicas e todo eso. Pero na costa non, na costa quen manda unha certa cala, chamamos de cala, unha certa altura, é as corrientes do vento dunha certa altura para terra, e de outra certa altura para oeste, a costa é norte-sur, dunha certa altura para oeste, mandan as corrientes oceánicas. Eso é a pregunta que quería saber usted. Porque había vento do sur no inverno. Exactamente, sí. Aproveitando que comentou algo de Vila Praia de Áncora, non sei se saben os guardeses, esos Elois, sei que o sabe,
pero desde unha investigación da doutora Dorrego, un libro titulado De Guntiñáns a Vila Praia de Áncora, hoxe sabemos que toda actividade pesqueira, desde o Miño ata Viana do Castelo, foi introducida por galegos, fundamentalmente xente procedente da Guarda. No 1824, a primeira asentamento que se fixo. Especialmente a maior migración, os liberais fuxidos da represión no remate do trienio liberal, efectivamente. Non había pueblo de Áncora, era Santa María de Guitiñáns, que estaba a kilómetro e medio terra dentro. Eles só viñan buscar o argazo e máis o patexo para levar pos campos. Lebrei no agora que falou do peixe espada, porque agora eles teñen a Vila Praia de Áncora como capital do espadarte, e chaman eles. Espadarte, peixe espada, chaman. E iso ten unha consecuencia onomástica. Da onomástica persoal, na antroponimia. O apelido Afonso era probablemente o apelido máis común da diocese tudense, que, como se sabe, ata final da Idade Media chegaba á desembocadura do río Lima ata que se creou a diocese de Viana do Castelo. En Vila de Áncora, o apelido máis importante, que foi o primeiro que se asentou, é Verde. Non, pero o que quero comentar é que hai un apelido originariamente que era Afonso, que foron castelanizados en Toroño, é dicir, o territorio do norte do Miño da diocese tudense, e agora tamén o hai no que chaman os portugueses no distrito do Miño, porque eses Alonso que hoxe hai nesa área son de orixe guardesa. Correcto. Castro, Alonso, Verde, e hai outro apellido máis. Son 5 apellidos. Hola, Tito. Quería preguntarche dúas cousas. Un é de toponimia, porque mencionaches o Mar Novo. Non sei se podías explicar a que lle chamades o Mar Novo. Mar Novo? Sí. Mar Novo quedaba, os nosos antergos, era a noroeste do Petón. Chamaban o Petón é a punta norte da nosa serra, e quedaba aí na 130 braza, 150. Chamaban o Mar Novo, foi cando empezaron a probar no Cantil os volanteiros, porque primeiro daballe medo, claro, largar, levantar o aparello mar en tanta profundidade a man, era moi problemático, a pesar que eran 15 ou 16 homes, con a pouca de corriente, case se facía imposible levantar o aparello. Son moitos centos de kilos de potencia que había, chegaban reventados, logo, o mesmo chegaban a baliza, viñan remando 8 horas, e logo quedaban outras 8 horas se non había vento a remar para terra tamén, ou máis, porque era a golpe de reme vela, se non había vento, e logo se viñan ao cabo de 8 horas remando, e logo ainda tiñan que estar todo o día levantando redes, chegaban desfeitos. Entón daballe algo de respeto e largar, hasta que despois foronse decidindo, según comentaban, claro, os nosos vellos, foronse decidindo e chamanlle o Mar Novo, porque antes só traballan arredor da serra, non botaban nunca na pedra, sempre trataban de botar no limpo, pero arredor por o beirado de fora e o beirado de terra. Entón é novo porque era un novo sitio de pesca, non? Correcto, exactamente. Pero logo foi frustrado por veo xa a Guerra Mundial, aí a Primeira Guerra Mundial, empezaron a minar os mares, os portos do norte e tal, e os belgas e ingleses foron os primeiros barcos de arrastre xa que chegaron naquela, os barcos de vapor, destrozaban as redes, e aí veo a decadencia xa da volanta, dos barcos volanteiros. Como era antieconómico, fixeron, xa estaba, pero aparellaron o angarilleiro, que é 4 metros menor, menos xente, a ver se era máis económico, pero ese barco durou pouco, o sea, traballou pouco a volanta, traballou hasta 1916 ou 20. Quen aguantou un pouco máis foi o molleiro, pequeno, que chegou hasta 1930. E logo tamén xa desapareceu. No 1930 a migración xa foi para América porque era imposible traballar no limpio ca redes, xa empezou o noso arrastra, a nosa flota española tamén, e naquela non había millas, non había nada cotado, traballaban por onde querían. E como nós tíamos que traballar no limpio, as redes era... Se dice que os barcos ingleses viñeron antes para cá pola información que tiñan os barcos do sal que viñan buscar o sal a Beiro. Entonces o rumbo que daba para norte pasaban por o medio da flota portuguesa e española, porque nos temos que contar que a flota de Pova de Barcín e de Viana, que tiñan o mismo barco que nós, eles chamanlle lancha do alto e nós volanteiro.
lancha do alto ou lancha da pescada. Entonces, o rumbo daba a pasar por o medio deles, viñan cargar o sala para o servicio para Inglaterra, que non, claro, esos países non tiñan sal. Entonces, a información nas tabernas, antes a información que había nas tabernas, seguramente falaron, había moito peixe, non porque colleran moita merluza, sino a cantidad de outros peixes variados que viñan. Como dixo, viñan casi toda clase de tiburóns, marrajos, quellas, almofaces, litáns, viseras, canexas, melcas, como mínimo 8 ou 10 clases de tiburón. Despois rayas, outros peixes que son moi malos de zafar da rede, que transbotaron en televisión, ten unhas antenas, unhas anteniñas así, un buzo que ten un ollo moi grande, que é peixe blanco, moi bueno. Eu penso que de calquer maneira 20 ou 30 clases de peixe podía vivir, porque nós ainda fomos aí traballar a eses cantiles coas volantas no 65, así, e bueno, viñan moita cantidad de peixe. Palameta negra, palameta roja, buzos, outros peixes raros, viña moito peixe. Mira, e outra pregunta sobre etnografía mariñeira. Ti asistiches a algún tipo de canto? Cantábase mentras se lanzaban as redes? Había cantos específicos do traballo no barco? Si cantaba se cantaban nos traballos. Si cantaba moito no mar. Cantabades? Sí. Cancións específicas do traballo? No, quero dicir, non era rianxeira, era cancións de traballo que acompasaban o lance das redes. No, do traballo non, calquer canción popular se botaba, non. Pero todos xuntos, cantando mentras traballades? Hombre, non, todos ao mesmo tempo non. A mí cantaban os de popa, chábamos a pana, do puente para atrás, que onde se abra o aparello, a mí hai 4 homes salía, os 4 estaban, oye, mira que cantarola levan os de popa e tal. E logo outras veces os de proas que estaban mirando a rede, pois estaban cantando os outros calados. Según como tiñan moito traballos de proa a zafar o peixe, pois tiñan que atender, porque o patrón te botaba unha bronca, oye, cuidado, que rompe a malla ou tal, un estropezo o peixe. E os de popa, mellor, oye, deixar de cantar e espabilar, que hai moita rede aquí no costado e que abrila e tal. Entonces o patrón non nos deixaba así, comprendes? Pero normalmente sí. Hola, boas, eu quería lle preguntar a Tito tamén, chamome Lucía. Chamoume moita atención a Roseja, que lle chaman Roseja, eu chamolle tamén Raposa ou Janchorra. Decía que era de pino con as jallas para coller o aparello. Agora temos as de aceiro, tamén, que as mesmas jallas dobladas. Moitas veces rastrexas en pedra para coller nasas ou para... Nos seguimos para coller aparellos que están calados en zona ilegal ou no descanso semanal ou así. Cando temos que rastrexar para coller aparellos como rasgos que están moi profundos, encontras cunha pedra, nós que temos alador para virar, quero dicir, non me podo imaginar a forza que tiñan que facer para recuperar esa... Cantas perdían o ano? Imaginaros, por si será brazo todo a man. Imagínate, logo que colleran 8 ou 10 horas de remo. E que agora veñen, ás veces, que as jallas dobladas e son de aceiro... Claro. Cando enganchas, pareceme imposible. Eu hai veces ando de patrón no volanteiro, non? Vamos, chego a bordo, pois vamos, salimos con xente a viaxar por aí e tal. Venme, claro, como mariñeiro, venme o recordo de como facería ese momento, eses homens como levarían a vela neste momento que vou eu, parece que leva a escota moi apretada ou moi larga, tal, que facerían eles nesse momento? E 20, pero como podían, en 20 xa me morre, como pudieron subsistir esta xente aquí? Onde poñían o peixe? Tiñan que levar sal, tiñan que levar o peixe, tiñan que levar as cousas deles, o abrigo, a roupa de aguas, as redes, como facían para largar dous bancos movibles? Largarían atrás, largarían cabela, como largaría? Un montón de miles de preguntas que me fajo, que me parece, a verdad, admito yo porque realidade, meus avós anduveron neses barcos, e admito como faíseme como mariñeiro casi imposible. É que nós temos sonda, temos plotter, sabes se é limpo, se é pedra, se é... ves que a ganchorra na man, é imposible que non enganche nunha pedra ou non... Para xafala moitas veces é realmente complicado. Sí. Ahora, marcar ainda un compañero voso, como se chama... Como se chama que está no instituto, anda nun barco destes, chamoume por teléfono que tiña unha discusión cos compañeiros. A ver, oye, Pablo, conoces a Pablo? Creo que estuvo de director aí no instituto, así de oceanografía ou algo estuvo. El anda nun barco destes. Pablo Carrer. Pablo Carrer. Foi director do Museo do Mar.
Exactamente. Bueno, pois me chamou preguntando que tiña unha discusión aquí cos compañeiros, onde está a laxe esa? Que laxe? Aquí non hai laxe ninguna. Sí, hai unha laxe que está entre a beirada de terra e o cantil. Non, iso chamase a nosa serra. Es que eu sabía que había outro nombre, verdad? O sea, que un científico non sabía o nombre que tiña a pedra. Nin ele, nin os compañeiros. Esa pedra todavía foi. E xente tes outra máis, que o rejo que está por o sur, entre a pedra de España e o secallón de Viana, a pedra de Viana xa, que logo hai un monte no medio desa pedra, hai un monte grande que chamamos noso secallón, ese rejo que hai entre unha pedra e outra chamase o rejo das Bruxas, que ese nombre puxeronlle os de Marín. Os barcos de arrastre de Marín foron os que puxeron a Serra das Bruxas e o rejo das Bruxas. Pois el, un científico, entre eles discutían o nombre e non sabían cual era o nombre da pedra. E a pedra esa toda a vida, a todos os niveles, se chamou a serra. E os mariñeiros de Marín tamén lle chaman a serra. Uns chamalle nosa serra, incluso os portugueses tamén lle chaman nosa serra. Porque eles teñen unha parte desa pedra que toca as aguas portuguesas. Normalmente o noso terreno é desde Jalloso entre o Salto de Santa Tecla, a marca que dixen antes. De aí para sur estamos en aguas portuguesas. Está al este, cuarta sueste, pero se pasamos da cartografía ao timón, a corrección total dice de la carta al timón al revés la corrección. A declaración magnética máis o desvío do compás, aplicámolo e temos que poñer a 280. Entonces, a 280 desde a Insua nos mete en terreno español. Un día eu estando levantando, colleu un amigo alá, veo a patrullera, e a min tamén me colleu levantando ali, xo está você en terra en territorio portugués. Non, señor, temos a Guardia Leste. Pero claro, eu non olvideime de, faja você a demora, como divido, e xa me dei conta. Claro, a corrección total hai que sumarlle 10 grados máis. Entón, ese ángulo, o vir para fora vense abrindo, efectivamente estamos dentro de aguas. Non nos dixo nada, meta un aparello e xa vamos embora para Vigo. Íbamos para Vigo, dábamos un lanza ali e xa marchábamos para Vigo. Non, nos vamos a marchar e tal. Bueno, pero non pasou nada. Avisounos, pero con boas palabras, e problema. Non era... Pero eso, non o conocían o terreno ese. Ola, chámome Pilar e quería preguntarlle a Tito que antes falaba do rego das bruxas sobre, a ver, eu entendo que a xente, aínda que era moi forte, habería momentos a pesar de todo o que sabían, no que terían que botar man de algún tipo de crenza pois para pasar eses malos momentos, non? Do que mal chamamos ás veces supersticións. Quería que nos falara un pouco dese tema, se pode ser. Que no mar, diante do mal tempo, de medos, de todo iso, que tipo de supersticións tiñades? O mal chamado supersticións, que son remedios caseiros ou científicos. Iso xa é cousa de cada un, o sea, penso que hai moitas cousas no mar que as garda cada un paso que pasa, esas cousas non se expresan nunca. Normalmente non expresas o que tes, iso queda dentro de ti. Incluso algún lle causa morte, porque pasas por momentos moi difíciles donde tocas a morte ca man, porque agora, por exemplo, a arte que andamos ao peixe espada, estamos no medio do océano, a 2-3 mil millas de terra, estamos a 7-8 días de terra, estamos no medio do mar, nin páxaros hai. E ali, pois, collete as galernas, ciclóns, collete o que veña. Entonces, cando un pasa por eses problemas, guárdalo dentro de ti, e seres capaz de asimilalo, e senón, pois, valo sufrindo nas túas propias carnes, elévalo como podas. O mariñeiro, normalmente, que está curtido, trata de botalo, soltalo, olvidalo, porque sabe que mañán vai a tocar outro, e pasado xa ven outra vez, mañán tocarnos navegar e temos unha borrasca por diante, e non temos escapatoria, se cruzamos para babor nos colle aquela baixa, que temos unha baixa presión, se temos por aquí, colle nos parte do ciclón, e cousas así, tratas de capear, levar como mellor podas, pero hai momentos moi difíciles, que son difíciles de dirixir, porque non hai salida, a única salida é poñer o barco a capear. En popa non se debe correr nada, é peligro,
nun ciclón ou nunha... Bueno, ciclón, non os collemos porque temos equipos que nos avisan, pero hai veces non dá tempo. O último que nos colleu a nós, normalmente os ciclóns que veñen en Madagascar, estábamos polo sur de Madagascar, cruzan o canal de Madagascar e logo transformanse en borrascas. Efectivamente, veo un ciclón, cruzou Madagascar, perdeu forza, transformouse en borrasca dentro entre Mozambique e Madagascar, andaba ali, unha baixa presión, tal. E non lle fixemos caso, estábamos polo sur, unhas 200 millas polo sur de Madagascar, pero de noite o capitán ven e chámame e dice: oye, Tito, que ven un ciclón direito a nós, como pode vir un ciclón? Imposible. A ver, mira na bandexa. Fomos mirar a bandexa, collemos o papel, vamos ver, efectivamente, un ciclón. Que pasou? Que na punta mismo do sur de Madagascar surgiu unha bolsa de agua quente, de temperatura de 33 grados, cargou dunha maneira tan rápida, porque os ciclóns, donde colle, como hai agua fría, non se forman. Pode haber unha borrasca, pero se hai agua quente, eso carga. A evaporación vai cargando, e vai collendo velocidade, é impresionante. E viña a centos e cuantos kilómetros. Ás 2 da mañá nos puxemos a virar o aparello, xa vira, e no último xa non podemos meter os últimos, quedounos uns 15 kilómetros de aparello, picámolo, porque largamos 100 kilómetros, 120 kilómetros de aparello, pois os últimos 15 kilómetros quedou no mar, picamos Antonio de Bayona, que era o contramaestre, pica Antonio, cortamos o aparello, e quixen aprobar o barco e case non daba, e aguantámolo, e veña a capear, e claro, nos viña mesmo a sueste, a 130 aproximadamente, e nos puxémonos a 60, para tratar de cortalo, porque sabíamos que se íbamos para sur ou para norte, cruzábamolo. Pero claro, a 60 o barco non aguantaba, collao de través e non lo viraba. Entón, hubo que poñelo a 20 grados, que é a maneira de capear, a 20-25, medio vento, 20-25 grados, que son 2/4 na rosa náutica, non? Entón, dá na mura, o barco faise máis valente, cede, dá un golpe de mar e cede. Estuvemos así 4 días e 4 noites, capeando. O automático non aguantaba, e hai que meterlo automático, pero o levar pouca velocidade, non lle podíamos dar velocidade, senón rompíamos o barco. O problema é meterte tes barco, tes vida. Entón, coa mínima máquina, que podíamos, tiñamos máis de media máquina funcionando, pero sempre con velocidade reducida para que o barco cedera. Pero pode desfacer a capa, porque se te dá un golpe de mar e te desfai, logo queres aprobar, non podes con temporal deses. Non podes, e vente un mar, e vente outro, e atravesa o barco, e logo vira. Se te pos a navegar en popa, o mar é tan grande, e os golpes de mar son tan grandes, que te colle a popa, e nunha destas enrasa, mete a proa, e xa non sur do barco. Xa se vai ese direitinho. Xa se vai para baixo. Non ten salida. Entón, a única salida é capear. E logo aí é cando veñen a pregunta que facía. Que facéis, que crees? Cada un cree no... Miras para atrás, miras a imaxe da Virgen do Carme, e uns pensan dunha maneira, outros pensan de outra, cada un por dentro reza a súa maneira. Pero queda dentro de un eso. Eso sempre, ao largo da vida, logo paga. O corpo, eso, cabe duda que... É moi difícil explicar, hai que vivilo para poder... Pero que sí, que se toca a camán e de aquí non salimos. Eu baixei abaixo ese día a falar coa tripulación, e dicir, oye, poñer os salvavidas, meter uns camarotes con salvavidas posta, e xa me contesta, bueno, de aquí non vamos a salir. No, hombre, no, xa pasamos moitas, xa sabemos de pasala tamén. E pasámola, tuvemos suerte, pero non contábamos con pasala. Non hai maneira de... Eso é como colle cada un, e o barco que teñas nese momento tamén. Como este o barco, se está moi cargado, se non está, o sea, hai un montón de factores que todos son en contra, ningún a favor, todos en contra. Pero é o que hai. Moi ben, pois entón, moitas grazas aos intervenentes desta mesa. E vémonos despois ás 4:30. Grazas a todos.